Moi ben, pois, vendo que parece que imos ter quórum, aunque faremos o reconto oportuno, iniciamos esta comisión. Antes de nada, bos días a todas e a todos. En esta ocasión, a secretaria, como digo, fará reconto dos asistentes para contabilizar o quórum e poder iniciar a comisión. Sí, señora González. Bo día a todos e todas. Julio Ernesto Abal de Alonso, Daniel Castro García, María Deza Martínez, Jesús María Fernández Rosende, Miguel Fidalgo Iglesias, María Dolores Hermelo Piñeiro, Carlos López Font, Rosana Pérez Fernández, José Daniel Pérez López, Pablo Javier Prieto Perille, Paulo Río Santomé, de Camiño, Raúl Santamaría González, Manuel Santos Costa, presidenta Patricia García, vicepresidenta Paula Mozo e a secretaria, hai quórum. Grazas, señora González. Antes de comezar a comisión, de acordo ca orde do día e baixo a petición dun dos grupos parlamentarios e co consenso do resto dos grupos, facemos unha alteración da orde do día. Iniciaremos coas preguntas, tal como está na orde, na 1 e a 1, 2. E no caso das proposicións de leis, alteraremos, en lugar de ir da orde da 2.1, 2.2, 2.3, como parece na orde do día, alteraremos a 2.3, a poñeremos de primeira e a continuación iniciaremos a 2.1 e a 2.2 de seguido. Xa contamos na sala co director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, don Antonio Basanta, que será a persoa que dará resposta a dous preguntas que nesta ocasión propón o Grupo Parlamentario Popular de Galicia. Iniciamos xa de seguido coa 1.1, na que intervendrá nesta ocasión a señora Hermelo do Grupo dos Populares de Galicia. Cando queira, señora Hermelo. Bos días, presidenta. Disculpas a todos pola tardanza. Bos días, señorías. E bos días, benvido de novo, señor director xeral. Existe unha orde do Consello da Xunta do día 7 de decembro do 2023 sobre as resolucións das axudas convocadas no 2023 para a preparación e aplicación dos plans de produción e comercialización das organizacións de produtores pesqueiros, as chamadas OPP, e de asociacións de organizacións de produtores pesqueiros, as tamén chamadas AOP, axudas, lembremos, cofinanciados co Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Agricultura, o FEMPA, e executadas no ano 2023. Esta orde, que xa terá carácter inmediato e que atinse únicamente as OPP e AOP exclusivamente da Comunidade Autónoma de Galicia, e que, dende logo, parece unha aposta clara e firme de apoio a quen, dende o seu ámbito, axuda a impulsar os produtos que proceden do sector do mar. Pero, dende logo, entendemos esta orde como un paso máis na política que a Consellería de Pesca está a desenvolver para dar un pulo ao sector, apostando, por suposto, por cada unha das partes que compoñen a sostenibilidade e continuidade dos produtos procedentes do mar e da acuicultura. Nos gustaría que vostede nos explicase como é esa orde e de que forma, dende a Consellería, están a dar armas a unha das partes do sector, como é neste caso a da comercialización dos produtos que os nosos barcos traen ou ben que o noso sector acuícola produce. Entendemos que ten que existir unha normativa moi concreta que delimite tanto na circunscripción, que sabemos que é autonómica, como a unhas condicións técnicas e temporais que axuden a delimitar e mellorar o contido das mesmas, facendo que estas axudas recaian nas organizacións de produtores pesqueiros ou nas asociacións de produtores pesqueiros e de acuicultura que máis velen e que máis aposten por mellorar e agrandar o posicionamento dos produtos deste sector galego no mercado mundial. Nos gustaría que nos explicase vostede o mecanismo sobre o que desenrolaron dende a Consellería estas axudas, a través de aplicar a normativa europea, coñecendo as bases do FEMPA
e as súas prioridades, como decidiron dar un paso máis e desenrolar unha liña de axudas para o sector da comercialización e tamén do posicionamento e mantenimento dos nosos produtos dentro deste mercado común. Dende logo, nós, dende este grupo, entendemos este tipo de liñas de axuda como un coñecemento amplo do sector, porque entendemos que nacen cun propósito moi claro, que é o de dar un impulso firme ao produto galego. Entendemos que consiste en apostar por quen aposta por Galicia. Unha clara defensa dos nosos intereses. Neste caso, a través destas OPP e AOP, que son as que dan a coñecer o valor dos nosos produtos no mercado. Para este grupo que lle fala, señor director xeral, todos os elementos que conforman o sector do mar, todos eles son fundamentales. Entendemos que o conxunto de produtores pesqueiros do sector dos produtos da pesca e da acuicultura que operan en Galicia son os que fan crecer a produción e a comercialización e, como consecuencia, son os que dan sostenibilidade á pesca e á acuicultura, xa que estamos, como todos sabemos, nun escenario no que o consumo dos produtos procedentes do mar está en descenso. Razón pola que nos parece aínda máis acaída esta aposta clara dende a Consellería e, dende logo, dende a súa dirección xeral. Amosan, como saben, dicen, un profundo respeto, coñecemento e cariño hacia todos os que se gañan a vida no mar ou co mar. Son, por suposto, uns dinamizadores económicos e sociais fundamentais nas zonas onde están implantados, pero tamén o son para toda Galicia. Galicia sabe amar, entendemos que así debe seguir sendo, e para que isto teña unha continuidade, a Consellería ten que estar ao carón dos que apostan polo mar de Galicia, e iso vemos nestas axudas. Entendo que todos compartimos ese sentir de somos mar. Creo que todos aquí sentimos que Galicia forma parte do seu mar e así o vivimos. De aí, señor director xeral, que esta aposta clara por axudar a quen aposta polo mar, aínda que sexa dende a parte da terra, a parte dende a que se dá saída aos produtos do mar, a parte dende a que se pon en valor ese produto e tamén, dende logo, a parte que busca a estrategia para dar coa cantidade e a calidade adecuadas de presentación do produto no mercado, adaptando a oferta para as especies que sexan máis complicadas na súa comercialización, para lograr que todo este produto se posicione da mellor forma posible, buscando sempre atopar un oco para cada produto do mar e da acuicultura, buscando mellorar e incrementar a necesidade do mercado de acudir aos nosos produtos. Este tipo de estrategias que precisan destes asentes comercializadores aos que mediante súa dirección xeral, nos gustaría, señor director, que nos explicase cal foi a ruta a seguir pola Consellería, como armonizaron regulamento e bases. Entendemos que buscando sempre o fin de optimizar e mellorar as axudas, o obxectivo que as motivou e o seu desenrolo. E, dende logo, nos gustaría saber cal é o seu plantexamento a futuro. Por todo isto exposto, os deputados e deputadas asinantes formulan a seguinte pregunta oral en comisión. A canto ascende a achega destas axudas convocadas en 2023 destinadas á preparación e aplicación dos plans de produción e comercialización das organizacións de produtores pesqueiros e a creación de organizacións de produtores pesqueiros, OPP, e de asociacións e organizacións de produtores pesqueiros, AOP, cofinanciadas co FEM? Gracias. Grazas, señor Armelo. Ten a palabra o señor Basanta, director xeral de Pesca, por un tempo de 10 minutos nesta primeira quenda, cando que vostede queira. Moitas gracias, señora presidenta, señor Armelo. Señorías, moi bons días a todos e a todos. Pois, efectivamente, como vostede ben di, en breves datas verá a luz a orde pola que se convocan axudas destinadas á preparación e aplicación dos plans de produción e comercialización das organizacións de produtores pesqueiros e asociacións de organizacións de produtores pesqueiros no ámbito exclusivo da Comunidade Autónoma de Galicia. Como ben di, están cofinanciadas co Fondo Europeo Marítimo da Pesca e da Acuicultura e supón un apoio aos plans executados sobre o ano 23. É dicir, este tipo de ordes cubre sempre o plan xa executado.
Esta orden, ademais, é continuación da que establece as bases reguladoras para a concesión das diferentes líneas de axudas ás organizacións de produtores no marco dese mesmo fondo e establece, como ben decía a señora diputada, pois a regulación e a adaptación do marco normativo, das bases normativas, que sinalan, bueno, pois a primeira cuestión, a publicación do Regulamento 2021-1139 do Parlamento Europeo e do Consello relativo ao propio fondo que entrou en vigor o 1 de xaneiro do 2021 e que establece as prioridades do FEMPA, do seu orzamento e as normas específicas para a concesión da financiación da Unión Europea e que completa as normas xerais aplicables ao FEMPA con arranxo ao Reglamento 1060-2021 de cuestións comuns. Por outra banda, hai que sinalar que esta decisión ben refrendada por unha de novembro do ano 22, pola que a Comisión aprobou o Programa Operativo para España do Fondo Europeo Marítimo da Pesca e da Acuicultura para efectos de concesión de axudas do devandito fondo neste Estado membro. Entre os obxectivos desta orde, temos que decir que dende a Dirección Xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica pretende aproveitar ao máximo as posibilidades do financiamento que o sector ofrece a través do Fondo FEMPA e motivo polo cal se está procedendo, obviamente, a convocar este tipo de axudas que entendemos importantes para mover unha parte fundamental do noso sector. Estas ordes buscan regular as normas básicas que regularizan durante o período de vixencia do FEMPA as axudas ás organizacións de produtores pesqueiros para que sexan instrumentos de execución da política pesqueira común e instrumentos, sobre todo, de cogobernanza do sector. Hai que sinalar que unha das cuestións importantes dentro destas bases reguladoras é a posibilidade de concesión dun anticipo dun mínimo do 25% do importe aprobado que poida facer tamén que se poidan dispoñer axudas plurianuales, se ben non é certamente común, e que permitan traballar as organizacións sobre os fondos públicos e non primeiramente sobre fondos privados para despois obter a debida compensación pública. Entendemos que isto axuda a desenvolver moitas das actividades polo seu alto custe e especialmente en momentos complicados que poida ter o sector, pois evitalle ter que adiantar os cartos. Xunto con esas bases, como decía, pois está a primeira convocatoria das axudas ás OPEs, cofinanciadas coa FEMPA, e esta convocatoria ten a posibilidade de ir acreditando xa eses gastos, co cal esa cuestión do financiamento quedaría xa cuberta. Estamos ante dúas ordes que ten como finalidade o impulso do establecemento e funcionamento das organizacións de produtores pesqueiros galegas. Hai que sinalar que hai tamén unha organización de produtores acuícolas en Galicia, pero que ten o seu carácter nacional, co cal correspondelle á Secretaría General de Pesca establecer as liñas xerais. Estas dúas ordes das que lles estou a falar son complementarias e, como ben decía, entre as achegas previstas nas mesmas estará o 75% dos gastos acreditados polas entidades beneficiarias, se ven dentro da liña de subvencións á preparación e aplicacións dos plans de produción e comercialización poden elevarse as contías de financiación ata o 100%, especialmente no caso de medidas relacionadas coa pesca costeira artesanal ou no caso de que o proxecto de investimento cumpra con todos os requisitos seguintes: ser de interese colectivo, ter un beneficiario colectivo ou ter características innovadoras ou garantir o acceso público aos seus resultados. Tamén se contempla unha intensidade de axuda dun 85% daquelas medidas dentro destes plans que teñan por obxecto a adquisición, instalación e xestión de equipamentos destinados a controlar a obriga de desembarque nos casos nos que se melloran o desenvolvemento e aplicación do réxime de control de pesca vixente. Entre os beneficiarios estarán as organizacións de produtores pesqueiras e asociacións de organizacións de produtores pesqueiros recoñecidas no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia, que son 8, e inscritas no Rexistro de Organizacións de Produtores Pesqueiros establecida no artículo 8 do Real Decreto 277/2016 do 24 de xuño. Para ser beneficiarias das axudas á creación, hai que distinguir que hai unha parte destinada a subvencionar ou a apoiar os plans de produción e comercialización e outra a creación das propias entidades, que é unha axuda directa
que ten como fin cubrir eses pasos iniciais que normalmente teñen que constituir estas entidades. Hai que sinalar que os beneficiarios, como ben decía, das axudas á creación deberán ser recoñecidas a partir do 1 de xaneiro de 2014 e non puideron ter recibido nos primeiros 5 anos desde o seu recoñecemento o total das axudas á creación, que é por un total de 5 anos, tal como establece o artigo 6 do Real Decreto 956/2017 de 3 de novembro. Como decía, nesta convocatoria para as axudas, os plans de produción serán beneficiarias aqueles que o executaron dentro do ano 23, nos termos de informe anuales das actividades, e temos que sinalar que entre os proxectos, accións e gastos subvencionables en relación a esta orden estarán os gastos nos que incorran as entidades para a preparación e aplicación dos plans de produción e comercialización, os gastos de xestión das organizacións profesionais dos sectores da pesca e da acuicultura durante os 5 anos civis seguintes á data do recoñecemento, como dicía, e de xeito específico en relación coa convocatoria que se presenta, os gastos subvencionables son aqueles nas que incorreron as actividades beneficiarias para a preparación e aplicación dos plans durante o ano 23. Hai, desde o momento da publicación no DOGA, que será seguramente dentro de uns poucos días, o plazo de presentación das solicitudes será dun mes contado desde o día seguinte á súa publicación, e o crédito orzamentario, que refería vostede na súa pregunta, para esta anualidade do ano 2024 é de 2.250.000 euros. Esta é unha cantidade que non é establecida de forma aleatoria, sino que cumple cos criterios da posibilidade de subvención dos propios plans presentados polas entidades e que, ademais, hai que sinalar que o límite máximo deses plans estaría nun 12% total da facturación do conxunto dos seus asociados, co cal temos sempre un marxe de traballo axeitado ás necesidades destas entidades, co cal entendemos que están cubertas as súas necesidades e, sobre todo, as súas propostas, que é o máis importante, facendo unha serie de medidas e desenvolvendo unha serie de iniciativas que sempre son positivas para os seus asociados e para o conxunto da pesca de Galicia, porque, como ben decíamos, moitas das iniciativas contidas nos plans teñen que ter unha difusión pública e son válidas e aplicables a todo o sector. Por esta quenda, nada máis, e moitas gracias, señor presidente. Grazas, señor Basanta. Señor Armelo, ten vostede novamente quenda para engadir o que consideren por un tempo de 5 minutos. Grazas, presidenta. Moitas grazas, señor director xeral. Señor Basanta, grazas. Bueno, non hai moito máis que decir. Vese que vostede, para o sector, bueno, é unha sorte, quizáis, non? Porque alguén que coñece, sí, que coñece, que convive e que vive o sector é o mellor adaliz que se pode ter. Grazas pola súa explicación e tamén grazas polo traballo da Consellería a prol da defensa dos intereses do sector marítimo pesqueiro de Galicia, uns intereses que todos compartimos, que todos coñecemos, vimos de anos complexos para o sector e entendemos que todas as axudas que se podan brindar dende a Consellería son agradecidas. Certo é que estas entidades son clave para a comercialización e para a mellora dos mercados. Todos os integrantes do sector do mar son claves, todos eles, e vese que a Consellería non deixa nunca de man a ninguén e que vela dende o sector extractivo ata o fin de ciclo, a súa comercialización. Iso é o que vemos tamén con estas axudas. 2.250.000 euros no 2024 é unha suma importante que entendemos que para o sector é un respiro. Son moitas as accións postas en marcha polas mesmas baixo este apoio da Consellería do Mar e esperemos que sigan sendo así. Podería vostede desagregarnos as axudas otorgadas nestes anos a estas organizacións para que teñamos idea de toda a aposta que se fai dende a súa dirección xeral? Moitas grazas. Grazas, señora Armelo. Novamente quenda para o señor Basanta, cando vostede queira. Pois a verdade que moitas gracias, señora Armelo, polas súas palabras. Eu de vivir e convivir, sí, me toca, ademais, por vía directa, e
na cuestión de querencia ao sector sí que é certo que poucas persoas seguramente me ganen. Pero, ademais, eu creo que esta é unha das cuestións que teño unha influencia directa por parte do propio sector, porque é certo que aquí hai medidas dirixidas á promoción, medidas dirixidas á organización, e eu creo que temos a sorte de ter en Galicia un entramado de entidades asociativas moi potente e moi capaz. E iso, cando un pode viaxar e comparala con outras comunidades ou con outros estados membros ou con outros países, pois darse conta de que non vamos desencamiñados cando temos que apoiar este tipo de entidades porque o fan moi ben. Eu, o primeiro que teño que facer á hora de contemplar eses números que vostede me pedía é sinalar que as axudas que outorga a Comunidade Autónoma de Galicia para as que teñen sede en Galicia pero teñen carácter autonómico. A partir de aí existen 8 con este recoñecemento, pero hai 3 de carácter nacional e 2 con carácter transnacional, o que implica moitas veces pois recoñecer esa capacidade que ten a pesca galega de aglutinar esa capacidade organizativa e neste caso, sobre todo, de mellora do mercado e da potenciación dos mercados galegos como fonte de suministro dun produto de alta calidade. E iso eu creo que tamén é unha cuestión importante. En canto aos datos desagregados, desde o ano 2016 ao ano 2023 foron un total de 12,6 millóns de euros. Temos que sinalar que é certo que normalmente os primeiros anos de cada fondo son os máis complicados de executar porque a variación nas condicións que outorga a propia Unión Europea a hora de executar os montantes económicos pois poden variar e isto tamén ten a súa consecuencia na necesaria adaptación. Pero sí que é certo que eso foise acelerando a través dos anos e estamos nun pico de execución que eu creo que é fundamental para o noso sector especialmente neste momento. Neste sentido, a Organización de Produtores de Pesca Fresca do Porto de Vigo recibeu ao PP04 1.428.000 euros, a Organización de Produtores Pesqueiros de Burela, o PP07, 2.187.000, a Organización de Produtores de Pesca Fresca do Porto de Ría de Marín, 991.000 euros. Hai que decir que esta Organización de Produtores pasou despois a ter carácter transnacional, co cal foi financiada por parte da Secretaría Xeral de Pesca. A Organización de Produtores do Porto de Celeiro, o PP77, 2.529.000, a Organización de Produtores de Pesca Fresca do Porto da Coruña, o PP13, 263.000, a Organización de Produtores de Marisco e Cultivos Mariños da provincia de Pontevedra, con sede na Illa de Arousa, o PP020, 821.000 euros, a Organización de Produtores de Asociación dos Cerqueiros de Galicia, o PP082, 1.238.000, a Sociedade Cooperativa Galega do Mar, Santa Eugenia, do Porto de Ribeira, o PP83, 762.000 euros, e a Organización de Produtores dos Parquistas de Carril, que é certo que ten ese carácter acuícola e que é de novo recoñecemento, o PP89, 522.000 euros. Hai que sinalar tamén unha cousa importante que ás veces temos que poñer tamén na relativización das cifras, e é tamén canto facturan estas entidades ou asociados a través destas entidades. E casi temos que ter en conta que eses datos positivos influyen tamén á hora de sinalar que poden estar captando novos asociados, incluso de máis alá das nosas fronteiras, e ese é positivo para os propios mercados. Ter volumen e ter unha oferta sostida é fundamental se queremos abastecer unha cadea que cada vez vai cambiando máis e que necesita un abastecemento diario. Neste caso, a media de facturación dos asociados das nosas entidades nos últimos 5 anos foi de 179 millóns de euros, si ben no ano 23, que foi un ano pois que pode parecer con unha situación máis difícil, elevouse ata os 192 millóns de euros, é dicir, un 7% máis. E iso fala ben do funcionamento das organizacións de produtores, da súa capacidade, e eu estou seguro que nestes plans e nos que van a presentar agora, que é unha cuestión fundamental, o que acaban de presentar, perdón, xa se conteñen medidas que van no aumento da capacidade de aglutinar esas ventas e, sobre todo, nas medidas de promoción, porque eu creo que hai o noso peixe, moitas veces o que lle queda ben é un apelido.
é un apelido de Galicia. É un apelido que vende sol e que fala que ese peixe é dunha boa familia. E eu creo que é fundamental nese sentido o apoio que estamos tendo tamén non só das accións promocionais que fai a Consellería do Mar, sino tamén das que están desenvolvendo as propias organizacións de produtores. E eu creo que iso tamén é unha liña que os leva a ser deudores desa necesidade de seguir traballando por eles. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Basanta. Continuamos de acordo coa orde do día. Nesta ocasión, na pregunta do punto 1.2, nesta ocasión sobre as valoracións dos principios resultados do 45ª reunión anual da NAFO en os aspectos de interese para Galicia. Neste caso, intervén o señor Fidalgo por un tempo de 10 minutos. Cando queira, señor Fidalgo. Gracias, señora presidenta. Bos días. NAFO é unha organización regional de ordenación pesqueira que en calidade de organización internacional se dedica á xestión sustentable dos recursos pesqueiros nunha área específica das aguas internacionais, o noroeste do Océano Atlántico. Estamos falando da zona situada fora das augas nacionais de Estados Unidos, Canadá, Groenlandia, entre outras. Para entendernos, as augas onde afundiu hai 2 anos e medio o Vila de Pitanxo. NAFO, que conta con 13 membros, entre eles a Unión Europea, celebra cada ano unha reunión onde se toman decisións sobre medidas de conservación e control para a pesca na zona de regulación. Aí se deciden as cotas de especies moi importantes para a frota galega, como son o bacallau, a cabra, o filetán negro, a raia, a pescada, o mendo ou a pota. Para Galicia, a pesquería máis relevante son o filetán negro e o bacallau. Non se deciden as cotas para as especies sedentarias ou as xestionadas por outros organismos internacionais de pesca, como pode ser o salmón, os túnidos, marlins e baleas. Se facemos un pouco de historia, no ano 2004, no caladoiro de NAFO faenaban 144 barcos galegos. Dese total, 63 barcos eran de pesca de fondo e o resto se dedicaban ao rastre de superficie ou ao camarón. Ano 2004. No ano 2011 había 47 barcos de arrastre de fondo con permiso para faenar en NAFO. Polo tanto, desde o ano 2004 ata o ano 2011 desapareceron das augas de NAFO máis do 65% dos buques galegos. Esta pesqueira se caracteriza por un gran control, ademais, nas capturas dos pesqueiros. Hoxe, no ano 2024, hai 14 arrastreiros con base oficial en Galicia autorizados a faenar en augas de NAFO. 8 faenan de forma regular nos grandes bancos e en Flemish Cup. Outros 2 barcos son bacaladeiros. Todos eles constitúen os últimos dunha flota que ata finais dos anos 70 capturaba unhas 300.000 toneladas de bacalao. Vigo, Cangas e Marín son as bases do censo de flota galega actualizada en NAFO, cuxas embarcacións oscilan entre 50 e 60 metros. Estas flotas marcaron ao longo das décadas as xeracións de mariñeiros e armadores galegos. As cuantiosas capturas de bacallau finalizaron no ano 1992, cando foi vedado. Aínda recordamos en Vigo, eu recordo, a famosa Guerra do Fletán, unha serie de incidentes entre Canadá e España, vinculados aos dereitos de pesca nos grandes bancos de Terranova, xusto fora da zona económica exclusiva de Canadá no Atlántico Norte. Aquel conflicto culminou coa captura do barco vigués Stay, o 9 de marzo de 1995 pola Armada de Canadá, despois de que unha patrullera canadiense disparara ametrallando a proa do barco e procedera ao seu abordaxe. A reacción española, nos acordamos, foi o envío dunha patrulleira
e unha mobilización enorme na cidade de Vigo en toda Galicia. Así e todo, as pesquerías do Atlántico Norte siguen sendo moi importantes para os armadores do sur de Galicia debido a que permiten traballar de forma exclusiva nesas augas a unha media de 10 buques que xeran máis de 200 postos de traballo directos e uns 800 en terra. Manter a actividade sempre axuda a ver mellor o futuro, a velo con máis optimismo, a que a xente nova poda ver que hai posibilidades de dedicarse á pesca. Iso é moi importante cara ao futuro, cara ao reto que temos de relevo xeracional no sector. O ano pasado, coincidindo coa presidencia española da Unión Europea, a reunión anual celebrouse en Vigo e este ano a cita tuvo lugar entre o 23 e o 27 de setembro en Halifax, Canadá. En Vigo, ano pasado, conseguiuse para a frota española subir un 91% a cota de pesca do bacallau, pasou de 6.100 toneladas a 11.700, e un 56% a gallineta, de 11.171 toneladas a 17.503 toneladas. Se mantivo a cuota do fetán, que este caso para Galicia rondaban as 5.000 toneladas. E se miramos algo máis atrás, no ano 2022, a mellora da situación do bacallau xa permitiron un incremento do 52%, hasta as 6.100 toneladas referidas anteriormente, mentras que o feletán negro sufriu no ano 22 unha reducción do 5%. Hoxe, miramos con optimismo futuro, porque para 2025, segundo a nota de prensa referida ao informe que a Consellería do Mar levou ao Consello da Xunta do pasado luns 7 de outubro, que agora nos explicará con máis detalle don Antonio Basanta, parece que hai boas noticias para o sector da pesca en Galicia. Por unha parte, se fala do incremento da cuota de bacallau, por outra parte, tamén se reabre, polo que temos escoitado e coñecido, a pesca do bacallau na zona dos grandes bancos de Terranova, unha moratoria despois de 32 anos. Pero, bueno, nos gustaría saber algo máis. Nos gustaría saber que vai pasar coas cotas da raya, ca pota, ca pesca da branca, co fletán, que polo que sabemos parece que pode sufrir tamén un certo recorte o fletán respecto aos anos anteriores. Parece que hai unhas normas novas de control, que se fala dunhas fórmulas matemáticas cuxo funcionamento non compartimos de todo desde Galicia, e tamén se falou en Halifax, Canadá, dos resultados que vai ter o camarón, o mendo, o alfonsino, a platija americana, etc. Bueno, nós queremos que un bo acordo permitirá un acceso e unha continuidade e unha estabilidade xeral para a nosa flota, eso sería positivo. Na reunión da ANAFO tamén se tomaron decisións que teñen que ver con algúns cambios técnicos que veñen para o ano 2025 e así como algúns procesos de revisión no desempeño da organización e outros pormenores sobre diferentes cuestións que afectan a nosa frota e que nos gustaría que nos comentara o señor Basanta na súa resposta. En consecuencia, ata aquí a miña primeira quenda, os deputados do Grupo do Partido Popular queremos trasladarlle ao Goberno galego esta pregunta, que cale, en definitiva, a valoración do Goberno galego sobre os repartos de TAC e cotas para a frota galega no último cumio que se celebrou de NAFO en Canadá no mes de setembro. Moitas gracias. Grazas, señor Fidalgo. Pois ten a palabra o señor Basanta para abordar esta cuestión cando vostede queira, señor Basanta.
Moitas gracias, señora presidenta, señor Fidalgo, señorías, de novo, bons días a todos e todos. Efectivamente, a Consellería ten por netamente positivos os resultados derivados do reparto dos totais admisibles de captura, do TAC, e as cotas para a flota galega obtidas no seo da última reunión anual da Organización de Pesqueiras do Atlántico Noroeste, a chamada NAFO, nas súas siglas en inglés, e que foi celebrada, como ben decía, entre o 23 e o 27 de setembro en Halifax, Canadá. Este resultado permitirá un escenario de continuidade e estabilidade xeral da actividade da flota galega e un avance alentador no desenvolvemento da actividade pesqueira que teñen os nosos buques naquel caladoiro. Por lo tanto, salvo un lixeiro retroceso no caso do fletán, mantéñense e en algúns casos mellóranse as cotas das principais pesqueiras para o ano 25. Como vostede ben dicía, as pesqueiras do Atlántico Noroeste son moi importantes para os armadores do sur de Galicia, debido a que permite traballar de forma exclusiva nesas augas a unha media de 10 buques con base en Vigo, Cangas e Marín, pero hai que sinalar que, alén da lista dos 14 barcos autorizados, existen outros 6 que poden chegar a compatibilizar tamén a pesqueira nesa área, e incluso que hai tamén a posibilidade de acceso para a flota, neste caso, que se dedica ao palangre de superficie, tendo descargas procedentes de 9 barcos que faenan con certa regularidade nos caladoiros ao norte das Illas Azores e na zona de Canadá. Se ven, dependendo tamén un pouquiño dos movimentos do propio recurso. E hai que sinalar tamén, e eu quero facer aquí un agradecemento expreso, non só a presencia da Consellería, que creo que é importante, agradecerlle, neste caso, o seu director xeral de Pesca, a súa presencia, o seu seguimento constante, tanto na organización da postura española como na postura europea, como despois nesa defensa dentro do propio cumio, sino tamén as entidades pesqueiras que ali fixeron e tiveron acto de presencia e traballaron activamente nesta argumentación en defensa de unhas mellores cotas para Galicia, neste caso, sobre todo, a Cooperativa de Armadores de Vigo. Esta flota que comentaba faena fundamentalmente na parte exterior dos grandes bancos de Terranova, situados fora da zona económica exclusiva de Canadá, chamadas zonas 3L e 3NO, noroeste, e unha meseta cercana coñecida como Flemish Cap, a chamada zona 3M, que é famosa por ser obxecto de litixios, como ben decía, no pasado. Durante esta reunión anual confirmou o nivel do cumprimento das medidas establecidas para as diferentes flotas, o que fala ben tamén da nosa do propio conxunto de barcos que ali faenan e que proceden de Galicia, así como se puxo en valor as melloras operacionais das iniciativas que se atopan en vigor, moitas delas a proposta da UE. Tamén se chegaron a analizar, a aprobar as recomendacións dos grupos de traballo que xuntan a científicos, administracións pesqueiras, sector e representantes de organizacións non gubernamentais en relación ao enfoque ecosistémico na xestión das pesquerías, así como noutros temas científicos da avaliación de stocks e protección do medio mariño. Hai que reconocer que o traballo na aplicación do enfoque ecosistémico é un dos primeiros pasos do que debería ser a xestión pesqueira, e este esforzo de NAFO e a das 13 partes contratantes eu creo que debe ser posto de relevo. Hai que sinalar que os principais stocks de interese para a flota galega son o bacallau, a gallineta, o fletán negro, a raia, a pescada, identificada tamén como bertorella ou brótola, debido ás denominacións diferentes que temos entre países ou incluso nos mesmos portos, a pota e o mendo ou coreano. E, en canto aos principales resultados, cabe señalar que a cabra mantense estable tanto na zona 3M como na 3O, con 17.000 e 20.000 toneladas para o mesmo ano, e cabe sinalar que ante a posibilidade de peche que propoñía a propia NAFO dunha zona a 3LN, logrouse manter aberta, e esta é unha clave para a nosa flota pesqueira, non só para a española, senón tamén para barcos de capital galego que faenan baixo outras bandeiras e que traballan nesta mesma área e que teñen así unha maior capacidade, un maior marxen de traballo en canto a que esta especie interactúa ca propia bertorella e podía ser ese peche un factor limitante importante. Co bacallau conseguíronse dúas boas novas. Primeiro, mellorar o TAC de 2024 no Flemish Cap, con 12.600 toneladas, e tamén
despois, como ben decía, de 32 anos de moratoria, que non é pouco, e dunha xestión, entendemos que deu uns resultados erráticos, non por falta de datos, sino ás veces porque o propio comportamento, os biólogos sabedelo ben, ou sabeno ben, ás veces o peixe comportase diferente ao que pretendemos os responsables políticos. Pero, como non lle podemos atallar, entendemos que esas 735 toneladas que ten a UE, das cales 160, máis ou menos, van a ser pescadas pola flota galega, supón un paso adiante importante nesa capacidade de xestión e un paso adiante que dá tamén a coñecer o bo traballo que se pode facer dentro destas entidades. Como ben decía, esa apertura na zona 3L dos grandes bancos de Terranova tamén teñen conlevan tamén ese incremento do 7,73% dentro do Flemish Cap. E isto indica unha tendencia positiva que entendemos que supón un paso adiante e que se veu tamén refrendado, como ben decía, con esa capacidade de non pechar a cabra ou gallineta. E, por outro lado, temos que sinalar, importante, que é unha especie que, como din os propios responsables das empresas armadores e os propios patróns, conveñen en que xera volumen e capacidade de executar maior tempo de pesquería dentro dese caladoiro. E isto non é un tema menor, porque cando un se ten que desplazar con unha serie de días de navegación e volver ao seu porto base, pois manter un rendemento do buque faise moito máis factible tendo estas cantidades de volumen de capturas e sustentabilidade das propias mareas. Sobre a pescada branca ou a bertorella, que se está a converter nunha especie pesqueira importante para a flota galega, cabe dicir que o Consello Científico era de 400 toneladas e finalmente asignouse un TAC de 1.000 toneladas, das cales aproximadamente 588 son para a UE e 255 para España, o que quer decir prácticamente o mesmo que para Galicia. E isto mantén a asignación do 2024, cuestión que sempre é positiva. No relativo á raia, que o Consello Científico era de 3.460 toneladas, asignáronse algo máis do doble, 7.000, e desto correspondelle pescar á flota galega alrededor de 3.400. E isto tamén é un factor importante porque é unha das especies que explota prácticamente en exclusiva a nosa flota. E na pota, que, como ben coñecen vostedes, unha especie que certamente ten un comportamento, ás veces, na súa dinámica da población, certamente explosiva, pois mantemos alrededor de 34.000 toneladas, das cales 611 son para a Unión Europea, e esta cuestión ten unha clave específica na que as partes contratantes aínda que non determinaron a suma total das súas cuotas, non poderá acceder a diferencia entre o total de asignacións e a de outras partes contratantes e a Unión Europea do total do TAC de 29.400 toneladas para evitar unha sobrepesca. E estes son cuestións que pouco a pouco se van integrando dentro desas xestións que pode facer a propia Organización Regional de Pesca, pero que son cuestións importantes se temos en conta que poden ser mecanismos que despois se apliquen tamén nas relacións pesqueiras con outros países como ten a Unión Europea e que non é que se veñen repetindo ano tras ano sin que se poña coto a certos excesos de pesca ou autoatribucións de cuota como poden facer certos países nórdicos que despois teñen ademais ese marchamo de grandes cumplidores e grandes respetadores da, se me admito a palabra, da normativa pesqueira e da sustentabilidade e despois cometen tropelías, se se pode chamar tamén, como esa autoasignación de cuota. Eu creo que aquí ten que quedar patente o bo comportamento da nosa flota, a nosa capacidade de xerar sustentabilidade e, sobre todo, a nosa capacidade de seguir un bo comportamento das especies que explotamos. E neso tamén se ve, e vou rematando, tamén na asignación dunha maior cuota, dun lixeiro incremento de cuota no caso do creano, do mendo, que queda en casi 1.400 toneladas, e iso é importante
porque aínda que non teñamos unha cota asignada tamén implica que a capacidade de non xerar descartes non lle está, tamén é fundamental para conservar as especies e, sobre todo, para xerar posibilidades de captura accesoria, como lle pasa, por exemplo, no caso da limanda, que temos unha posibilidade de capturar un 10% total do TAC, de 15.800 toneladas, como bycatch, como captura accesoria. E, por último, as noticias non tan boas, e é que o fletán tivo unha moi lixeira reasignación, pasando de 15.100 toneladas a 14.760. Cuestión que numéricamente, pois, ás veces o informe, simplemente con variar unhas décimas nesa capacidade da mortalidade por pesca, pois define estas rebaixas. Pero, insisto, é fundamental para a nosa flota e para moitas flotas, para outras flotas de outros países que funcionan con capital galego, pois dispor destas posibilidades de pesca, aínda que despois as poidan compatibilizar con mareas noutros caladoiros como os Svalbard ou o Hudson Bank. E iso creo que é fundamental para manter esa cadea mar-industria, porque ás veces non é só como captures ou cantos traigas, senón tamén como valorizas. E eu creo que neso tamén esta flota ten un exemplo ou constitúe un exemplo a seguir. Moitas gracias. Grazas, señor Basanta. Novamente quenda por 5 minutos para o señor Fidalgo. Gracias, señora presidenta. Agradecemos ao director xeral a súa pormenorizada explicación. Queda claro que o traballo da Xunta de Galicia a prol da defensa dos intereses do sector marítimo pesqueiro da nosa terra segue a dar os seus frutos, o seu apoio, a súa cercanía co sector, o seu amor tamén polo que fai e esas negociacións feitas na reunión de NAFO está claro que foron positivas. Pode que parezca que esta pesquería semella vida un pouco a menos, pero vostede deu os datos socioeconómicos e a realidade é que sostén un entramado de transformación de pesca importante. Xa se dixo que as pesquerías do Atlántico Noreste son moi importantes para os armadores de Vigo, Cangas e Marín, debido a que sigue permitindo traballar de forma exclusiva nesas augas a unha media de 10 buques pesqueiros que xeran máis de 200 postos de traballo directos e 800 indirectos. Deste xeito, se consolida a evolución favorable da xestión eficiente deste caladoiro, o que resulta fundamental para a realización de investimentos para a modernización da flota e fomentar o relevo xeracional coa incorporación de novas xeracións que queiran dedicarse a esta pesqueira nas augas reguladas pola NAFO. O conxunto de boas prácticas na xestión das pesquerías da NAFO, sumado aos bons resultados derivados do reparto dos totais admisibles de capturas, TAC e cotas para a flota galega, fan ver o futuro con máis tranquilidade e con máis optimismo, o que é moi bo para o desenvolvemento da actividade pesqueira galega. Desde o Grupo Parlamentario Popular somos conscientes que esta pesqueira está conseguindo consolidar un caladoiro estable e ben xestionado. Por iso, creemos que é bo afianzar estes datos coa clave da negociación e da presencia da Xunta de Galicia na mesma. Coincidimos co Goberno galego e co señor director xeral, Antonio Basanta, que esta é a liña a seguir, a da boa xestión, e por iso lle agradecemos o seu bo traballo e dedicación, non só o seu, sino de todo o seu equipo. E para rematar, me gustaría facerlle 3 últimas preguntas. A primeira, que supón o manter o mesmo TAC para especies como o mendo, a pescada, a raya, a cabra nas zonas 3M ou E30 ou o calamar? 2. Como valora o Goberno de Galicia evitar o peche da pesqueira da cabra na zona 3LN? E, por último, cal é a súa valoración do incremento da cota de bacallau e a nova apertura desta especie na zona 3L? Nada máis. Moitas gracias.
Grazas, señor Fidalgo. Quenda para o señor Basanta, que coa súa resposta por un tempo máximo de 5 minutos pecha este punto 1 da orde do día. Grazas, e cando queira, señor Basanta. Moitas gracias, presidentas. Moitas gracias, señor Fidalgo. Eu, sobre as súas preguntas, hai unha cuestión fundamental. A pesquería, normalmente, en pesquerías mixtas como é a que facemos nas augas de Terranova, nas augas de Nafo, teño que sinalar que constitúe un exercicio de complementaridade. E iso exixe que cando un vai a negociar as cuotas ou cando se presenta na negociación dunhas cuotas, dun TAC, ten que xogar en favor de todas as especies presentes na negociación das que dispoña cuota ou das que necesite cuota para facer unha pesca accesoria. Eso, antes, por exemplo, na Unión Europea, vese moi claramente que a entrada en vigor da obligación de desembarque obliga a levar unha negociación a campo completo. Antes, podía dedicarse ás 3, 4, 5 especies fundamentais e o resto non tiñamos maior problema. Pero, como ben decimos e como explicitamos sempre á Comisión Europea, o problema dos descartes non é tanto un problema de aproveitamento do peixe como un problema de disposición de cuotas ou da verdadeira asignación das cuotas ao patrón de pesquería que se fai. E isto, no caso de Nafo, decía vostede, no caso da Raia e do Mendo, permite non só xestionar de mellor maneira, con maior marxe, esa pesquería por parte dos patróns e dos armadores, sino tamén dispoñer de máis marxe para poder traballar con maior volumen e facer máis rentable esas operacións de pesca. E iso eu creo que é fundamental cando falamos de buques dun tamaño considerable e cunhas necesidades de desplazamento a unha zona de pesca tamén considerables. Eso en canto á Raia e ao Mendo, e especialmente tamén á cabra e esa posibilidade de peche que se daba de forma de proposta e que finalmente se conseguiu frear. No caso do bacallau, eu creo que o punto é outro. O caso do bacallau, eu creo que demostra que se están a facer as cousas ben, polo menos nas augas exteriores da zona económica exclusiva de Canadá, e iso permite ter novos alicientes. E o millor que ese comportamento errático que tiña o recurso con respecto ás medidas que se estaban implementando por parte de outras partes contratantes, pois o millor empezan a dar os seus froitos, pero a base de 32 anos de moratoria. E iso eu creo que tamén indica que hai unha parte da flota, neste caso a galega ou a de capital galego, que está facendo as cousas de forma correcta e que moitas veces fai de necesidade e virtude e buscou tamén outro tipo de pesquerías para facer rendibles os seus barcos, desenvolvendo unha tecnoloxía propia. E eu creo que iso tamén hai que recoñecelo, porque ás veces non castigar un recurso e dedicarse a outros, pescalo nas condicións que hai que pescalo, traelo e valorizalo, tamén dice moito do propio entramado da pesca galega. E quería facer unha reflexión e un recordo. A primeira reflexión, eu creo que aquí temos unha das flotas máis importantes no que se demostra que a evolución constante da pesca, pasando moitas empresas son familiares, ou a práctica totalidade das empresas son familiares, pasaron de pequenos buques de litoral a Gran Sol, ao Banco Canario Sahariano, as augas de África, a xerar esa nova pesquería ou darlle complementariedade e seguimento á pesquería en augas de Terranova, e con eso, o que falábamos, ás veces non é só como poden ir minguando os barcos, sino a capacidade de pesca que teñen eses barcos e, sobre todo, a capacidade de xerar valor engadido. E aquí hai unha cousa fundamental. Se un repasa as empresas pesqueiras extractivas desta lista, ve que a maioría están asociadas a unha capacidade de transformación e conxelación que é fundamental, porque casi todas levan aparelladas ou son promotores dos primeiros frigoríficos e dos primeiros entravados de transformación, non de Galicia, pero sí vinculados a esta pesca. Co cal, eu creo que eses postos de traballo, eses 200 que hai no mar, pero eses 800 que pode haber en terra, supoñen un conxunto da pesquería e hai que contemplalos como unha sola unidade. E non só, como ás veces podemos ver, o emprego directo, sino tamén o indirecto e o valor engadido que xeran para Galicia. E, ademais, renovando unha parte importante da flota. Boa parte deses barcos que están pescando hoxe en augas de Nafo son barcos totalmente renovados.
e iso tamén indica a posibilidade e a aposta que fan moitas empresas por mellorar os seus activos, pero non activos como activos económicos dunha actividade, sino tamén do que contempla para as propias tripulacións. E eu creo que tamén hai que agradecerlo. E, por último, como non, un recordo para as persoas que perderon a vida no día de Pitanxo, que tivemos a oportunidade de recordar novamente en xuño deste ano, e neste caso eu que estiven ali por 2 veces, neste caso eu creo que ese vínculo que temos tamén ca pesquería, que vai máis alá, moito máis alá, da propia negociación dunhas cuotas, creo que tamén hai que poñelo de relevo, porque fora de posibles conflictos ou de discrepancias que puidéramos ter no pasado, eu creo que o apoio que estamos tendo neste momento das autoridades do Canadá, particularmente no apoio á nosa xente do mar, pero tamén no entendemento que poidamos ter na xestión deste caladoiro para o conxunto, eu creo que é positiva. Eu creo que todos aqueles factores que poidan unirnos, aínda que seña a través dunha desgracia, son positivos, e neso tamén o recordo para esta xente, para as súas familias, porque creo que eles son o verdadeiro motor de toda esta xestión. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Baixanta. O reitero pola súa presenza nesta comisión, e, como non, polo seu tempo e pola boa disposición e por ese compromiso que amosa coas súas palabras co sector. Esperamos velo novamente pronto nesta comisión. Continuamos de seguido coa orde do día, como xa dicía ao inicio, no apartado 2 do proposicións non de leis. Comezaremos pola 2.3, neste caso baixo a proposta dos socialistas de Galicia sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia para que lidere a coordinación co resto dos asentes do sector marisqueiro, co objetivo de abordar os problemas que atravesa esta actividade. Ten a palabra o señor Abalde por un tempo de 8 minutos. Cando queira vostede, señor Abalde. Bos días, presidenta, resto de diputados e diputadas da comisión. Ben, estes días estamos recibindo por parte de nos medios de comunicación noticias continuas de situacións en donde se produce unha baixa produción dos bancos marisqueiros e incluso peches non previsto dos bancos para salvaguardar de alguna maneira a produción, como pasou na ría de Sada, que se pechou o banco para garantir que na campaña de Navidade haya almesas e berberechos en tamaño comercial para poder comercializarlos. En outros casos, como é no caso da Ría de Arousa, os propios mariscadores expresan a súa decepción sobre a situación de non crecemento da sementes sembrada e, polo tanto, de unha situación cada vez máis complicada no sector marisqueiro. E, desde logo, está claro que a solución de ese sector, aparte de medidas drásticas e medidas contundentes para lograr esa mellora de ese sector, o que sí que é necesario e imprescindible é que todos os sectores, todos os asentes implicados en ese sector marisqueiro, traballen conxuntamente, traballen con unidade, traballen con colaboración e cooperación para intentar sacar desta situación tan complicada o sector do marisqueo. E aí creo que en este proceso de unión de intereses, porque os intereses dos distintos sectores non sempre son coincidentes, pero sí para lograr esa unidade de acción entre todos os sectores, e aquí incluímos empresas comercializadoras, extractoras, traballadoras, o sector da investigación, que tamén ten que xogar un papel importante, como se está vendo estes días co número importante de convenios que se están asignando tarde, pero que se están asignando para tratar de buscar solucións a esta situación tan grave. Como decía, en algunhas ocasións estes intereses poden non ser coincidentes, pero aí é onde ten que emerxer o papel da Xunta de Galicia, que ten que ter a capacidade de liderazgo de esta unión entre os distintos sectores, de interlocución con esos sectores, interlocución conxunta con esos sectores e, despois, a toma de decisións, porque, ao fin e ao cabo, a decisión que se tome, os plans que se tomen de recuperación de esos bancos son responsabilidade exclusiva da Xunta de Galicia, pero ten que tomar esas decisións escoitando o sector, colaborando co sector e, sobre todo, creo que é moito máis importante, implicando a todos os asentes do sector, porque senón a solución vai a ser moi difícil.
en todas as intervencións do conselleiro, tanto en comisións como no pleno, sempre nos dice, como primeira fase, que a Consellería está en contacto directo cos sectores implicados, que está traballando codo con esos sectores. Pero a realidade non é así. A realidade é que, polo que transmiten as distintas organizaciones, existe unha situación en donde non hai esa capacidade de liderazgo das distintas organizacións. O último caso en que se plasmou é que, por parte da Confederación de Empresarios de Galicia, se creou unha mesa Mar Industria, en donde están representadas as patronais das distintas empresas dos sectores, desde empresas que se dedican á depuración, empresas que se dedican á produción incluso de semillas, de acuicultura, de comercialización, pero lamentablemente en esas mesas, que por certo, esa mesa Mar Industria, o que solicita é que se creen 4 mesas específicas para traballar especificamente sobre solucións para o sector do marisqueo, pero resulta que as asociacións de traballadores e traballadoras, tanto en embarcación como a pé de extracción do marisqueo, pois resulta que non están representadas. Non están representadas, non figuran e non participan en esas reunións. O que solicitan precisamente é ter voz en ter interlocución. E repito, esa situación de enfrentamento entre dos sectores, como son os comercializadores dos produtos do marisqueo e os que se dedican á extracción do marisqueo libre, pois non é unha situación que sea fácil e que sea boa para o sector. Eso lle corresponde, como decíamos, á Consellería. A Consellería é a responsable de facer esa labor de diálogo, pero de toma de decisión. Se o dice claramente o decreto que establece que a regulación das medidas dirixidas á conservación, á xestión, á explotación responsable, racional e sostible dos recursos mariños vivos, que entre estas medidas encomendase a adopción despois da audiencia co sector afectado de plans de xestión definidos como medidas reguladoras da actividade marisqueira. É dicir, a Xunta ten as competencias exclusivas para a toma de decisións, pero esas decisións de xestión marisqueira deben ser tomadas con audiencia do sector. E nada mellor que todos os asentes dos sectores se interactúen a través de órganos de representación ou de diálogo, como queiramos chamalos, pero que sirvan precisamente para implicar a todos os sectores na solución deste problema. Como dixemos reiteradamente o Grupo Socialista, a solución do marisqueo non se pode cifrar en unha medida conxuntural vinculado con unha declaración de zonas catastróficas. Estamos vendo agora que, como consecuencia do último tormenta que chegou aquí, xa se están producindo efectos por descenso da salinidade consecuencia das choivas, por certo, e tamén da actuación dos encobros, que en algún momento habrá que falar de esa situación, se están producindo efectos xa sobre os bancos marisqueiros en este momento. Por lo tanto, esa é unha situación que os propios científicos lle dicen a Xunta de Galicia que vai a ser unha situación normal. Vai a haber ciclos en donde se van a producir incrementos fortes fases de choiva, con outros ciclos donde vai a haber secas e, por lo tanto, esas fluctuacións de salinidade vinculadas en algúns casos tamén ás mareas, vai a ser o pan noso de cada día. Por lo tanto, creo que é necesario que a Xunta de Galicia realmente tome as súas competencias e tome as súas competencias de liderazgo. A Xunta de Galicia non pode quedar simplemente decir que espero informes técnicos, que os informes técnicos me digan o que teño que facer ou non teño que facer. A Xunta de Galicia ten que liderar a solución. E por iso presentamos esta proposición non de lei, onde simplemente lle dicimos a Xunta de Galicia que o Parlamento vai a apoiar que a Xunta de Galicia lidere, que a Consellería lidere esas medidas precisamente de intercambio, de negociación, de acordo, de implicación dos distintos asentes do sector na solución tan complexa e tan complicada do sector do marisqueo, sobre todo do marisqueo libre. E, por lo tanto, si a Consellería non vai por aí, van a empezar a aparecer recelos entre distintos sectores, entre distintos intereses, que eso vai a ser todavía peor para o sector marisquero, como decía, tan afectado en este momento, e que, ademais, hoxe ven tamén a noticia de que a ostra, que é un molusco representativo da Ría de Vigo, que está en peligro. É dicir,
temos señales de que a situación se está poñendo cada vez máis complexa. O tema do polvo, o tema de reducción da produción do mexilón. É dicir, ou empezamos a tomarnos en serio este sector e non solamente pensando que afecta solamente ao marisqueo libre, sino que afecta a moitos máis sectores, e senón vamos a ter problemas. Por lo tanto, o que pedimos aquí é que a proposición que plantexamos é que o Parlamento galego inste a Xunta de Galicia a exercer as súas competencias exclusivas na xestión do marisqueo en Galicia, abrindo canles efectivos de diálogo entre todos os asentes do sector, dando voz na xestión dos bancos marisqueros aos representantes da actividade extractiva do marisqueo a pé ou embarcación, como sector afectado pola actividade marisquera e lidere a coordinación co resto dos asentes implicados na actividade económica do marisqueo. É dicir, e estamos dando ferramentas á propia Consellería para que exerza as súas funcións de liderazgo do sector marisqueiro. Moitas gracias. Grazas, señora Balde. Ten a palabra a señora Pérez do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Bueno, nós negamos a maior. E eu creo, señora Balde, que non nos debíamos acostumbrar a falar por boca do que di a Consellería e do que repite como un auténtico papagallo o conselleiro todos os días a respecto de un plan de competitividade e de sostibilidade do sector marisqueiro que non existe e que non o vimos. A pesar de que o Bloque Nacionalista Galego solicitouno polo artigo 9 no mes de abril e a pesar de que o regulamento marca que o Goberno debe entregar esa documentación solicitada no prazo de 30 días. Abril. Estamos a mediados de outubro. Por lo tanto, nós negámonos a recoñecer ese plan de competitividade. E máis aínda, cando na súa comparecencia no Pleno recentemente, o conselleiro ven de decir que é un plan aberto, dinámico. Que clase de plan é un plan aberto e dinámico? Un que se escribe a medida que a cada un se lle vai ocurrindo unha idea ou que a cada sector se lle vai ocorrendo unha medida. A Consellería, como ben dixo o señor Abalde, é a que ten competencias exclusivas en marisqueo. E con un diálogo previo co sector ten que escribir ese plan. E ten que escribir cada unha das medidas que se establezan en ese plan con un orzamento ao lado e con un cronograma ao lado para levar a cabo. Como eso non o vimos diante, nada máis que nos miles de anuncios que nos leva feito a Consellería do Mar e nomeadamente o señor conselleiro, nós non damos por admitidos ese plan de competitividade. É un plan fantasma, absolutamente. É un plan fantasma. Pero resulta que non somos nós sós os que non vimos ese plan, os que non tivemos acceso a ele. Resulta que, efectivamente, os distintos subsectores están amosando públicamente gravísimas discrepancias co proceder da Consellería, mesmo coas propias medidas que o conselleiro di que existen nese plan. Por lo tanto, nin houbo diálogo co sector, nin hai plan de competitividade e o que hai é un lío monumental montado pola propia Consellería como non é a primeira vez que fai. Lembremos, porque aquí falamos de diálogo co sector, pero lembremos que esta Consellería, de todas as que ten o Goberno galego, é especialista en confrontar os sectores, non precisamente en dialogar ou en consensuar con eles. Falta a primeira vez. Temos, verdad, ano tras ano, cada vez que se producen problemas polo abastecemento de mexilla, temos ano tras ano gravísimos conflictos entre dous subsectores, como é o percebeiro e o mexilloeiro. E agora, as propias confrarías son as que están a poñer en riba da mesa que todas as promesas feitas baseadas en ese hipotético plan de competitividade que, insisto, nos negamos a recoñecer, son as propias confrarías as que están dicindo que de todo o que se lle prometeu moi lonxe quedan esas promesas da realidade que se está aparentemente efectivizando.
E a todo este escenario engádense agora a Confederación de Empresarios de Galiza. Por certo, unha comisión Marindustria da Confederación de Empresarios de Galiza que nunca levantou a voz, nunca pideu a palabra, cando menos públicamente, nos temas do sector do mar, e agora, vista a desfeita que temos, evidentemente, agora querse posicionar porque algún dos seus membros, dos membros desa directiva da Comisión Marindustria e da Asociación da Confederación de Empresarios xa o dixo previamente a esa reunión, dixo públicamente, agora querse posicionar para salvar, según eles, verdad, a desfeita dos plans de explotación marisqueiro e a ausencia absoluta e total da Consellería do Mar nesta desfeita e en poñer solucións precisamente a este mal facer. Bueno, pois eu non sei se temos que considerar a Confederación de Empresarios, por moita cadea marindustria que sexa, agora xustamente, para modificar o modelo que existe. Eu non o sei. En todo caso, se eles piden a palabra e se eles están dispostos a que se organicen mesas de traballo, a nós non nos parece mal, sempre cando, efectivamente, o sector principal, que é o sector extractivo, e é o que está padecendo tamén gravísimas consecuencias desta, insisto, desfeita provocada en gran parte pola falta de acción, pola omisión da Consellería do Mar, pois este presente. Porque, claro, a día de hoxe non nos olvidemos, como xa se dixo, que as competencias exclusivas resulta que son da Consellería do Mar. Temos un modelo de xestión plasmado nunhas normativas determinadas. Pois ben, en este momento as competencias son da Consellería do Mar. Se a Consellería decide cambiar ese modelo, entón, adiante. Co modelo que temos, poderemos escoitar os sectores, pero a priori as concesións para a explotación dos bancos son das confrarías e son das agrupacións de mariscadores e mariscadoras. E nós queremos deixar isto ben claro, porque efectivamente ese posicionamento da Confederación de Empresarios Galegos xa provocou manifestacións en contra precisamente das confrarías. E xa provocou que esas confrarías tivesen que aclarar exactamente cal é o modelo existente, en que consiste e que só se pode cambiar efectivamente cambiando a normativa. Polo tanto, o que se nos pide aquí, nesta proposición non de lei por parte do Partido Socialista, é que se coordinen, ou que a Consellería coordine, en todo caso, aos distintos subsectores que teñen a ver coa xestión dos bancos marisqueiros. A nós non nos parece mal. De feito, nós imos apoiar esta iniciativa. E sean benvidos, en todo caso, agora mesmo, pois aquelas, incluso, entidades que nunca abriron a boca, mesmo cando houve tamén problemas moi graves no sector marisqueiro. Non nos parece mal, imos apoiar a iniciativa, agora ben, insistindo en que xa a Lei de Acuicultura do ano 2016, que nós citamos aquí moitas veces porque estamos convencidos de que se está poñendo en marcha pola porta de atrás por parte da Consellería, xa aquela lei advertía precisamente de posibles privatizacións das praias e da explotación dos bancos marisqueiros. Se ese é o modelo, remato, Presidenta, se ese é o modelo, e queremos deixalo aquí clarísimo, xa para que non haxa dúbidas nin malas interpretacións a posteriori, se ese é o modelo que pretende establecer a Consellería do Mar ou que está propoñendo a Confederación de Empresarios, desde logo, nós non imos apoialo. Mais nada e moitas grazas. Grazas, señora Pérez. Quenda para o señor Fidalgo do Partido Popular.
Gracias, señora presidenta. Moi bo día. Ben, señor Abalde, debatimos hoxe unha iniciativa do Partido Socialista sobre o marisqueo. De verdade que nos gusta que se preocupen, ou que pareza que se preocupen polo marisqueo. Benvido o diálogo, benvido a esas palabras de consenso, de unidade. Fala vostedes, gustounos, a verdade, esa música, pero lle digo con todo respeto, parece que vostede é a única persoa en Galicia que non se enterou de que a Consellería de Mar está en permanente contacto, constante e continuo con todo o sector do marisqueo. Debe ser usted a única persoa que non se enterou. E máis, non atopará ningunha federación que non se teña reunido nos últimos meses ou semanas co goberno galego. Ben directamente, ben a través do Consello Galego de Pesca. E non é que o diga eu ou que o diga o Partido Popular, é que o sabe o sector. E se falara con eles, o sabería tamén vostede. Ou se lera os periódicos, tamén o sabería, porque non fai falta máis que entrar na hemeroteca ou entrar en Google, facer ese mínimo esforzo, comprobará que a comunicación do goberno galego co sector é habitual, permanente, continua e constante. Pode ver, se agora mesmo entra, mentre estou falando eu, vai ver ata 11 reunións, porque eu o fixen, eu entrei, 11 reunións entre a Consellería de Mar e as confradías galegas, e moitas delas precedidas polo conselleiro, o señor Alfonso Villares. Polo tanto, reunións ao máis alto nivel político. E é máis, se pode asegurar que o plan de marisqueo, que leva falando a Xunta, que tamén a señora Pérez sempre fala del, evidentemente ten que ser un plan vivo, non? Porque se cambian as situacións hai que cambiar o plan, non ten que ser un documento pechado, sino que ten que ser un documento aberto. Ese plan de competitividade e sostenibilidade do marisqueo é totalmente consensuado e traballado e falado co sector. Mire, as únicas administracións que non colaboran son donde gobernan vostedes, as que goberna o Partido Socialista. Eso é o que lles importa, o Partido Socialista, o marisqueo. Levamos meses reclamando que tamén o goberno de España se implique no apoio do marisqueo galego e nunca obtivemos unha resposta. E vostede sabe perfectamente, señora Abalde, ao que me refiro. Por que se negan a declarar as rías galegas como zona catastrófica? A declaración, e vostede o sabe, de zona catastrófica non só é unha demanda da Xunta de Galicia. Xa está na mesa da Moncloa desde o pasado mes de decembro. E tamén é unha demanda do sector, unha reivindicación das cofradías galegas, que nos trasladas sempre, en todo momento, en todas esas reunións que parece que vostede non coñece. Pero vostedes, ao mesmo, R que R, dándolles a espalda o sector do marisqueo. O PSOE dándolle a espalda o sector do marisqueo. Por que non os quere axudar? Por que lle siguen cobrando mes a mes a Seguridade Social a pesar de que moitas veces non poden ir a traballar? Por que? A que están esperando a tomar esas decisións? E despois volvemos a escoitar o mantra de que a Xunta ten competencias exclusivas en materia de marisqueo. Claro que sí, claro que sí. Non os negamos. E por iso a Xunta está desenvolvendo as súas competencias. E que se non lidera a Xunta, por quen esperamos? Vamos a esperar polo PSOE e por BNG que traballen polo sector do marisqueo? Evidentemente non. É a Xunta a que está traballando. Mire, vou enseñar unha imaxe. Moitas veces dicen, unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Esta é a imaxe. Non lle parece que falta alguén na foto? Está a Xunta, está as cofradías, non, falta o delegado de Goberno de España, falta o Partido Socialista, señor Abalde, o seu compañeiro. Esa é a única administración que falta. De vostedes pouco se poden esperar. Mire, onte arrancou en Noia a campaña do marisqueo con 10.620 kilos, 105.000 euros de facturación. Hoxe mesmo está o conselleiro en Corcubión,
nunha semente de almeixa con 60.000 unidades de ameixa nunha sembra. Non son todo malas noticias para o marisqueo, inda que vostedes queran poñelo todo en Benegués, todo triste, lamentable, catastrófico e apocalíptico. Miren, non se preocupen polo que fai a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia vai seguir desenvolvendo as súas competencias, se está cumprindo. Vostedes poderán vir aquí a discutir o ritmo, ou a discutir e pedir máis orzamento, o que é lóxico, pero o que non teñen ningún dereito é a pedir que a Xunta fale co sector, que haxa comunicación, porque eso é unha pérdida de tempo. Eu digo con sinceridade. Señorías, como xa lle dixen, o conselleiro está en contacto co sector. Tanto el como o seu equipo manteñen sustancias periódicas coas cofradías, diferentes foros para tratar todas as cuestións. En canto vostedes falan de que a Xunta non ten liderado esta situación é porque descoñecen o funcionamento do sector ou non lle están prestando a atención que deben. Acaso non sabe vostede que os plans de xestión das cofradías que se aproban cada 3 anos e que recollen diferentes medidas para a correcta explotación dos recursos, cotas, vedas, tamaños mínimos de extracción, xa se elaboran en consenso coas cofradías? O saben vostedes? O saben, non? Que os plans se elaboran coas cofradías? O sabe a señora Pérez. Acaso non sabe vostede que a Xunta xa colabora cos traballos non extractivos como limpezas ou sementeiras en común acordo coas cofradías? En Galicia, como saben, porque o saben, inda que aquí veñan a falar de cousas e digan que non o saben e que a Xunta non se reúne, en Galicia o sector xa ten un papel activo. Cada cofradía é a que elabora e presenta o seu plan á Administración. A Administración valora os plans, dalles audiencia ás cofradías solicitantes e, no seu caso, aproba o citado plan. Parece que na súa proposta tamén se olvidaron deste importante detalle. Polo tanto, podemos afirmar alto e claro que a Consellería de Mar non só exerce as súas funcións, senón que está ao lado e en permanente contacto e diálogo cos nosos profesionais e adoptando sempre medidas para valorar as accións en beneficio do marisqueiro. Nós non temos ningún problema en votar a favor desta iniciativa. Ningún problema. Pero vostede fala da CEC, da Confederación de Empresarios de Galicia, que evidentemente montou unha mesa do sector marindustria, do que os mariscadores e as mariscadoras non están, do que as cofradías falan de intromisión. Non sei, de verdade, a ver se nesta segunda quenda vostede nos aclara que é o que quere. Que é o que quere que faga a Xunta aí, se é a patronal que está montando unha reunión do sector marindustria coas empresas, pero as cofradías non están moi de acordo, non sei o que está vostede a pedir. O que si lles pediría eu é que desperten, que se poñan unha vez por todas a funcionar, que lles digan ao seu goberno de España, ao seu goberno amigo, que nos axude, que declare zona catastrófica, que non lles cobre as cotas á Seguridade Social, e que o fagan xa. E que o fagan xa porque cada día os mariscadores non poden esperar. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Fidalgo. Ten novamente quenda de palabra o señor Abalde para pechar esta proposición por un tempo de 3 minutos. Señor Fidalgo, despois da súa intervención vou acabando de entender determinadas cousas. Como pode dicir vostede que nós non falamos nunca de marisqueo nesta comisión? E que en todas as comisións traemos unha proposta sobre o marisqueo. Que pasa? Non asiste vostede a esas reunións, non atende. Eso probablemente é o que sexa. Non atende, non escoita e tampouco non lee. Porque claramente o que puxemos en esa non é a opinión do Partido Socialista, é a opinión da propia Federación Galega de Cofradías, que dice que a intervención da Conferencia de Empresarios é unha intromisión e solicitan á Consellería que actúe, dicindo e afirmando que a Consellería se pon de perfil. Non o decimos nós. Busque nas páxinas dos periódicos. Busque tamén as noticias que non son
tan positivas para a Consellería. E repito, está moi ben que a Consellería aprobe os plans. E onde está a capacidade de liderazgo da Consellería? Que propostas ten para o sector a Consellería? Porque a representante do BNG falaba do plan. A primeira frase da exposición de motivos dice o conselleiro foi recentemente de un descoñecido plan de competitividade e sostenibilidade. O decimos continuamente. Ese plan, para que exista vivo e para que cambie, ten que existir. E o problema é que non existe. Esa foto que vostede enseña é da presentación de plan ante as cofradías en xuño do 24. Donde está ese documento? É moi sinxelo. Si efectivamente o presentan, onde está ese documento? Non está. Para que algo viva, ten que existir previamente. E, polo tanto, mudaremos a partir de unha posición inicial. Onde está esa posición inicial? Non a coñecemos. Polo tanto, vostede dice que non nos preocupemos. Non. Si o problema non é que este preocupado o Partido Socialista ou o BNG. O problema é que está preocupado o sector. O sector é o que está preocupado. O sector é o que afirma que se sinte defraudado textualmente pola actitud da Consellería. Porque pode ter moitas reunións. Eu podo ir a unha reunión onde falamos amigablemente e dicimos, sí, vamos a facer tal cousa, e despois non se fan. Ou se poñen unhas medidas onde o sector non pode chegar a esas axudas. Esa é a realidade na que estamos. E nós o que pedimos é que a Consellería, e estamos brindando que a Consellería lidere, e que non estamos pedindo que sexamos nós os que lideremos, a Consellería. E vostede dice, a Diputación da Coruña acaba de firmar fai un mes axudas por casi 1 millón de euros. Outro día estuve falando con representantes de unha zona de marisqueo onde decían que estaba sementando as meisas con diñeiro da Diputación. Que competencias ten sobre o marisqueo a Diputación da Coruña? Cero. Esas competencias son da Xunta. A Xunta era a que tiña que estar proporcionando. Sí, proporciona algunhas, pero non a todas. E proporciona, ademais, con recoñecemento da propia Consellería, que as empresas que neste momento están producindo semilla non dan abasto. Pero teñen unha cantidad de instalacións de produción de semilla pechadas por parte da Consellería. Como non se poden poñer todos os recursos que ten a Consellería, todos os traballos, toda a capacidade de liderazgo que ten que ter a Consellería traballando no sector? É que é o que pedimos. É que non, é máis, hoxe tratei incluso de non facer críticas á Consellería. Fíxate, como me agradece o feito. O que lle pedimos é que realmente actúe, lidere, porque é a súa responsabilidade. E, por suposto, non pode ser que unha conferencia de empresarios colla o papel de liderazgo da Consellería. Eso é que nos opoñemos. As empresas poden estar representadas por sectores, como non, por suposto, pero non unha confederación de empresarios que ten outros intereses distintos ao sector. Esa comisión, esa reunión, esa mesa ten que ser organizada pola Consellería e, desde logo, ten que dar entrada, en primeiro lugar, aos representantes do sector extractivo, porque é o responsable, como vostede decía, as cofradías son as que organizan os... Deben rematar, señora. Sabo rematar. As cofradías son as que organizan o funcionamento dos bancos. Como non poden estar representadas en esas comisións? E iso é porque non é a Consellería a que convoca esas mesas. Esa é a función da Consellería. E, de verdade, se temos un plan maravilloso, sáqueno do caixón, entrégueno aquí, o estudiaremos e intentaremos entre todos melloralo, que ese é o noso objetivo. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Abalde. Retomamos coa 2.1, instada polo Bloque Nacionalista Galego en canto ás actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para licitar e iniciar a execución das obras do Porto Mixto de Corcubión no ano 2025. Ten a palabra o señor Insua por un tempo de 8 minutos. Bos días a todos, señorías. Ben, hoxe traemos esta proposta de un proxecto como é o Porto Mixto de Corcubión. Un porto que do que se trata de mellorar o abrigo xeral en todas as zonas do porto, tanto deportivas como pesqueiras, e dotar de novas prazas de atraque 24 para embarcacións pesqueiras e 170 para embarcacións deportivas. É dicir, pensen no número 8, non? É dicir, no número 8. Pensen durante 8 minutos que este que lles vai a falar é
un veciño de Corcubión, que non é un deputado do BNG. E o digo porque no noso pobo hai total unanimidade con respecto a este proxecto. E todos os partidos políticos pensamos o mismo. O mismo. Entonces, pensen durante 8 minutos no que van a facer despois cando remate e cando teñamos que votar esta proposta. Esta proposta, como ben dixen, é unha proposta dun porto mixto que levamos 30 anos esperando por el. É un proxecto que a nós nos parece que é unha auténtica burla por parte do goberno da Xunta para Corcubión. É un exemplo, é dicir, de como castiga o Partido Popular os concellos onde non se gañan as eleccións e como se castiga aos concellos malditos. E o conto é que o castigo non é a Corcubión, o castigo é a toda a comarca, a toda a Costa da Morte, non? Por impacto económico e social que pode producir iso. E por que digo que é unha burla? Pois polas razóns que lle vou explicar agora. Primeiro, porque levamos esperando décadas por este proxecto. Décadas. E cando digo décadas non me estou equivocando. 30 anos. Xa de cando era alcalde Rafael Mouzi, nos anos 90, dicía que necesitábamos un porto deportivo en Corcubión. Daquela, no ano 91, se estaba inaugurando o porto de Camariñas, e o seguinte porto deportivo que se fixo foi o de Muxía, xa, despois tamén das famosas promesas do Prestige, alá polo ano 2007. E, sen embargo, o porto de Corcubión, que xa de por sí é un porto natural, e de feito, a actividade económica que houve en Corcubión, na ría, non é de agora, é de fai 300 anos, porque xa era un porto natural, seguimos sin ter un porto deportivo precisamente por ese castigo. Miren, Portos informa o Executivo corcubianés sobre o porto deportivo, prensa do ano 2007. Daquela ainda estaba eu de concelleiro. Os concellos de Corcubión e Cee se repartirán as instalacións do porto, ano 2007. E aquí, daquela estaba Irrisarri. Pesca dice que o porto deportivo de Corcubión complica a alternativa de marisqueo. Atentos a esta noticia, porque despois tamén vou incidir sobre ela. Ano 2007. A Xunta anuncia a súa intención de facer o Porto Deportivo de Corcubión, ano 2009. Por aquí estaba xa Rosa Quintana, non sei se vos sona quen era, que leva prometendo non sei cantos anos o Porto Deportivo de Corcubión. O PP de Corcubión promete o Porto Deportivo se asume ao goberno. Que isto que pasa? Claro, como non o asumiu, entonces así estamos. Non, é unha burla que se ría destes titulares, pero son certos. O PP de Corcubión promete o Porto Deportivo se asume ao goberno. Claro, se non o asume, non hai Porto Deportivo. En fin. Mar presenta a Cofradía de Corcubión un estudio con 4 alternativas para mellorar o abrigo do Porto. Ano 2020. A Xunta ratifica o seu compromiso coa creación dun porto mixto. A presidenta de Porto, Susana Leguas. Ana 2021. Nace unha plataforma para pedir amarres no Porto Deportivo de Corcubión. Ano 2022. O Porto de Corcubión terá un dique de 283 metros en 194 plazas. Ano 2023. Como ven, non nos estamos inventando nada cando decimos que isto que dura décadas e que o proxecto está sin facer. Tamén é unha burla porque nos orzamentos deste ano vostedes incluíron 25.000 euros para destinalos ao Porto de Corcubión, o Porto Mixto, cando este proxecto debería ter un orzamento de 8 millóns, casi 8 millóns de euros. Por iso lles digo que se acorden do número 8 durante estes 8 minutos. Tamén é unha burla pola tramitación do documento no inicio ambiental, que derivou no informe de impacto ambiental, polo que hai que someter agora a evaluación ambiental ordinaria ao proxecto. É unha burla, e lles digo por que é unha burla, porque no propio informe de impacto ambiental, unha das direccións que alega é a propia Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar. Da Consellería do Mar, que di que conclúe que trátase de unha modificación considerable da actual estrutura portuaria, polo que é indispensable que se teña en conta a opinión do resto de cofradías afectadas. Claro,
manda facer un proxecto e despois de que se faga o proxecto lle di que hai que preguntarlle as confrarías de Fisterra e de Lira. E tamén di que as obras afectan directamente a un banco de produción de navallas, reducindo a súa superficie nun 16%. A Consellería de Mar non sabía que o Porto Mixto afectaba a un banco de navallas. Isto é unha burla porque o que fai é retrasar precisamente o proxecto. Eu xa sei que miran todos para baixo porque non queren mirar de frente. Claro, a propia Consellería de Mar fai un proxecto e está poñendo trabas cando o proxecto xa debía adaptarse ás consideracións que xa tiña que saber a Consellería do Mar. E que hai que pedir opinión a outras confrarías afectadas. En fin, tamén é unha burla porque hoxe vai o conselleiro do Mar a Corcubión a tapar a votación que imos a facer hoxe a comisión. Nesta comisión. Que casualidade que o Consello do Mar non vai nunca a Corcubión e hoxe vai a repartir a meixa. Hoxe o conselleiro vai para dar a noticia e para tapar a votación que ten que facer aquí hoxe o Partido Popular nesta comisión. E iso é unha auténtica burla. Igual que a burla de non recibir a plataforma Portos, sí, Mortos non, veciñal, que lle dixo que quería ter unha xuntanza hoxe con el e lle dixo que non tiña tempo nin 15 minutos para poder falar con eles. Que, por certo, iban a facer unha concentración hoxe, precisamente, a raíz de que non os recibe, e ao final, claro, ao final van a recibilo non sei cando os de Portos, pero o conselleiro non ten nin 15 minutos para recibilo. É unha burla porque tampouco está aquí a deputada da Costa da Morte do Partido Popular para dar a cara e tratar un proxecto que é de interese para a comarca. Eu non sei que pasa, pero de cada vez que traigo un proxecto a unha comisión, dígase a de pesca, dígase a quinta, dígase a primeira e tal, sobre a Costa da Morte, aquí a deputada do Partido Popular da Costa da Morte non está para defender tamén os intereses da comarca, porque os intereses non son do BNG, os intereses son de todos. E máis neste proxecto nos que todos os partidos políticos estamos de acordo en que o Porto Mixto ten que facerse. E é unha burla porque a contestación escrita que dou a Consellería é unha agonía en sí. É unha agonía en sí. Só lle falta dicir, vuelva usted mañana. É o que lle queda. A resposta da Consellería. Onde teño aquí? Portos de Galicia traballa a día de hoxe na documentación necesaria para completar a tramitación ambiental ordinaria. Os orzamentos da Xunta contemplan xa unha partida plurianual específica para o Porto Mixto que se axusta a tramitación reglada que ten que cumprir o proxecto, establecendo as contías necesarias en cada anualidade para as accións que efectivamente poda levarse a cabo. Vuelva usted mañana. E é unha burla tamén, porque a emenda que presentan vostedes hoxe, que por suposto non imos aceptar, é un blanqueamento da falta de compromiso do Partido Popular. Queren poñer balóns fora, xa falando aquí do Ministerio, de que ten que tamén que informar, e o único que vale é para avalar... Deben rematar, señor. Se remato. Para avalar a demora, é dicir, dos prazos para que isto sexa unha realidade. Así que o que lles pido é simplemente que apoien a proposta de hoxe, porque xa ven, non di nada que non queiramos todos en Corcubión, e que se inclúa nos orzamentos a partida necesaria, porque isto ten que facerse rápido, e tense que dotar de orzamento para o vindeiro ano para empezar a licitación. Moitas grazas. Grazas, señor Uso. Permitídenme facer un inciso, xa que faceron referencia a señora Mouzo. Neste caso, porque teño a súa autorización, solicito no nome dela disculpas por non poder asistir a esta comisión polo pasamento de 2 familiares direitos non marxe de 2 horas, o que está nunha situación pois moi complicada para a nosa compañeira deputada e aproveito para amosarlle o noso agarimoso cariño nestes momentos tan duros, nesto, como digo, 2 falecementos, 2 pasamentos no mesmo momento, no marxe de 2 horas onte
onte pola noite. Quería reiteralo porque, como digo, teño a súa autorización para amosar a súa disculpa por non poder asistir a esta comisión. Continuamos agora a intervención do señor Santos do Partido Popular de Galicia. Moitas grazas, presidente. Bo día a todas e todos, señorías. A verdade, señor Insua, non sei se vostede ten algún problema ou fixación ca miña compañeira Paula Mozo, pero que a verdade é que me concediu 3 comisións neste último mes e vostede nomea sempre a esta compañeira. Debe ser porque debe estar facendo un grandísimo traballo na comarca da Costa da Morte, por eso vostede ten fixación con ela. Eu, pola miña parte, quero felicitala, darlle o pésame tamén nestes momentos tan complicados, pero realmente, e ademais, na organización do traballo do Grupo Parlamentario Popular, facémolo nós, e as intervencións tamén as organizamos non vostede. E dito isto, Portos de Galicia leva xa moitos anos traballando co fin de poder dotar a Corcubión desta infraestructura tan demandada por todos os axentes empresariais e sociais da vila. A construción dun porto mixto en Corcubión é fundamental para dotar de maior seguridade as embarcacións, dende logo. O señor Insua parece que, dende hai 30 anos, digo vostede, que se leva demandando esta infraestructura. Parece ser que o goberno bipartito pois tampouco tivo interés ningún en facer esta infraestructura, e incluso que gobernou en anos de bonanza económica. Pois ben, en marzo de 2017, ante unha proposición non de lei presentada polo PSDG, se acordou neste Parlamento instar ao goberno galego para que, a vista da situación de risco que se producía no Porto Corcubión, debido á problemática do abrigo, afonde e asilice os traballos na procura de solución necesarias para paliar a situación de inseguridade e ofreza aos mariñeiros e ás súas embarcacións un refuxio fiable e adecuado. Con este fin, Portos de Galicia contratou un proxecto para buscar unha solución técnica axeitada e ambientalmente sustentable para a mellora do abrigo e dotación de amarres para a súa frota deportiva e pesqueira, estudando distintas alternativas técnicas. Diques de materiais soltos, verticais, flotantes ou pantallas, e tendo moi especialmente en conta as posibles afeccións á dinámica litoral. Como resultado deste traballo, foi presentado en marzo do ano pasado, ante representantes municipais e ante o sector portuario, entre outros, o estudo de alternativas para a construción dun porto mixto en Corcubión. En concreto, se deron a coñecer 3 opcións avaliadas para determinar o futuro proxecto técnico para a construción desa nova infraestructura. Este estudio de alternativas forma parte do conxunto de trámites previos a elaboración dese proxecto básico, nos que a Xunta levanos traballando e que requeriron un investimento de 65.000 euros para dar resposta á ampla demanda social desta obra. Unha vez deseñadas estas 3 opcións, realizouse un análise multicriterio con distintos factores de ponderación como a operatividade da dársena, o custo, a aceptación social e a posibilidade de crecemento e a facilidade de tramitación. Nesta ponderación, a alternativa mellor valorada foi a denominada Alternativa 1, de crecemento cara ao exterior, que acadou tamén o apoio unánime de todos os axentes que participaron nesa presentación. Esta proposta incluía un dique de abrigo de 282 metros en 2 aliñacións e a dotación dunha esplanada, varadoiro e foso travel lift. Por lo tanto, en total, crearánse 194 prazas de amarre cun custo medio por praza de 50.000 euros, co orzamento total do proxecto acadaría os 10 millóns de euros aproximadamente. A partir de aí, procedeuse a tramitación ambiental, o que implicaría, lóxicamente, que a tramitación das obras viría marcada pola grande complexidade da tramitación ambiental, así como polas dificultades derivadas de que no procedimento interveñen varias administracións con competencias en distintas materias. En setembro do ano pasado, Portos de Galicia iniciou esa tramitación ambiental solicitando a Dirección Xeral de Calidade Ambiental, Sostenibilidade e Cambio Climático da Xunta de Galicia a tramitación ambiental simplificada deste proxecto a fin de agilizar o prazo de tramitación dos traballos. En outubro do ano pasado, Calidade Ambiental inicia o período de consultas que establece a lei solicitando informes a todos os organismos e entidades necesarias. Os informes emitidos de varios organismos avalían o impacto do proxecto sobre diferentes aspectos ambientais e son especialmente rigurosos na protección dos recursos marítimos e pesqueiros. Tamén a Dirección Xeral
de Desenvolvemento Pesqueiro pois prevén sobre a afectación aos bancos marisqueiros da zona e a actividade de 23 embarcacións con base nesta zona. En base a eles, o 21 de marzo deste ano, a Dirección Xeral de Calidade Ambiental resposta a solicitude de avaliación ambiental simplificada a través da resolución no DOGA, informando de que non é posible a tramitación ambiental simplificada polos posibles efectos adversos sobre o medio ambiente, polo que o proxecto debe someterse a avaliación de impacto ambiental ordinario. Isto supón, dende logo, un retraso que está condicionado polo tempo que tarden a obterse eses documentos necesarios para iniciar esa tramitación ordinaria, polo que adotan a ser varios meses. Atopámonos, polo tanto, nunha tramitación ambiental ordinaria deste proxecto e que consta dos seguintes pasos. En primeiro lugar, esa elaboración do estudio de impacto ambiental, no que está a traballar nestes momentos Portos de Galicia. Unha vez redactado ese estudio de impacto ambiental, deberá someterse a información pública e as consultas das administracións públicas. Entre elas, menciona, está a Dirección General de Costas do Miteco, a Secretaría General de Biodiversidade Terrestre e Mariña tamén do Miteco, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Instituto de Estudos do Territorio, a Dirección Xeral de Saúde Pública, Dirección Xeral de Patrimonio Natural, Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Dirección Xeral de Emerxencias Interior, Augas de Galicia, o propio Concello de Corcubión, as Cofradías de Pescadores de Corcubión, Fisterra e O Pindo, a Federación de Cofradías da Coruña, o Club Náutico Carrumeiro, a DEGA, a Sociedade Galega de Historia Natural e a Sociedade Galega de Ornitoloxía, entre outros. Unha vez superado o trámite de exposición pública, realizarase a análise técnica do expediente polo órgano ambiental, que é a Consellería de Medio Ambiente. A continuación, formularase a declaración de impacto ambiental por parte da mesma Consellería e, finalmente, integrarase o contido de declaración de impacto ambiental na autorización do propio proxecto. Deste xeito, quedaría superado o trámite de avaliación ambiental ordinaria correspondente á Xunta de Galicia. Non obstante, a continuación, ese proxecto requerirá da súa aprobación por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Un trámite preceptivo vinculante que, dende logo, afecta a todas as tramitacións, sexa simplificada ou sexa ordinaria. Estamos, por tanto, ante unha tramitación ambiental absolutamente escrupulosa, coas garantías ambientais e o rigor técnico e administrativo, un proceder que necesariamente dilata os tempos de actuación, pero que a Xunta entende debe situarse por riba das presas, señorías. Este factor, sumado ao feito de que con posterioridade será o Ministerio o que terá que emitir a súa aprobación tras avaliar o proxecto, un trámite que require habitualmente varios meses, polo tanto, retrasará a execución das obras que lamentablemente non se poderán iniciar ao longo do ano 2025. E ante esta situación, se somos realistas e coherentes, señor Insua, salvo que usted non entenda nada ou non quera entender nada, salvo que o BNG non queira cumprir coa tramitación ou non queira ser escrupuloso co medio ambiente, o que propón na súa proposta, señor Insua, dende logo, é imposible de cumplir. E nós entendemos a demanda dos veciños para dotar esta infraestructura, pero para levala adiante ten que procederse a toda a tramitación que lle acabo de comentar. El señor Insua, o señor conselleiro, como ben dixo vostede, está en Corcubión, o señor conselleiro coñece perfectamente esta demanda e non se esconde, porque senón non estaría o salía. Ademais, como comentou o meu compañero, se con unha boa nova que é o reparto de 60.000 unidades da mesa xaponesa. E vostede, insisto, señor Insua, sabe perfectamente da complexidade e o tempo que leva unha tramitación deste tipo, para calquer organismo privado ou público. E aquí non hai ventaxas para ninguén. E vai ser imposible que o ano que ven estén en execución estas obras. Polo que nós propoñemos, en base á realidade, é unha proposta coherente, a seguinte emenda. O Parlamento insta a Xunta de Galicia a realizar o trámite de avaliación de impacto ambiental ordinaria a maior brevidade posible, así como os trámites necesarios e sucesivos, e unha vez completada a tramitación ambiental dependente tanto da Xunta de Galicia como do Goberno Central, a incluir nos orzamentos unha partida con dotación suficiente para licitar e iniciar a execución das obras no Porto Mixto de Corcubión. Nada máis, moitas Grazas, gracias. señor Santos, pola súa intervención e tamén por aclarar o texto da parte resolutiva para que poda o valorar o voceiro do grupo do BNG. Ten quenda agora o señor Abalde por parte dos socialistas de Galicia.
Ben, eu, en primeiro lugar, quero manifestar as miñas condolencias e solidariedade tamén con Pablo Amozo en estes momentos tan complicados que estas cuestións están por enriba de outras cuestións políticas ou de representación. Ben, hoxe nos acordamos de un antigo diputado do BNG, sementarei, o conselleiro anda por Corcubión sementando as mesas, pero procurando non reunirse cos veciños e as veciñas que están impulsando, están pedindo este cumplimento desta promesa xa longa ao longo do tempo. Ben, o diputado do Partido Popular fixo aquí unha descripción de procesos e procedementos que todos coñecemos, que simplemente non creo que sexa o lugar e o momento para facelo, pero a realidade é que este proxecto ao Partido Popular, que tanto lles gusta falar do bipartito, foi un proxecto aprobado no ano 2007, xa no momento, quero recordar que o bipartito finalizou o seu labor no 2009, pero era un proxecto xa aceptado e comprometido para levar a cabo e empezar. De feito, en aquel momento era simplemente un porto deportivo. Posteriormente, por negociacións e acordo coa propia Cofradía de Pescadores, se optou por unha solución mixta onde se incluía o porto deportivo, pero tamén instalacións e atraques para os barcos que se dedican á pesca e que non tiñan posibilidade de ter unha zona de abrigo adecuada e se estaban producindo, de feito, moitos accidentes de que barcos que, precisamente por non ter estas instalacións, acababan contra as rochas de esa zona. Posteriormente, o Partido Popular meteu nun caixón este proxecto e o recupera posteriormente, como xa dixeron aquí, no ano 2017. Pero, claro, antes das eleccións, anuncia a bombo e platillo que este proxecto se vai a levar a cabo. Se vai a levar a cabo, pero antes das eleccións. Esperemos que todos estes procesos e tramitacións que nos decía o representante do Partido Popular, casualmente non vayan a ser que duren exactamente 2 anos e medio, volvan a anunciar diante das próximas eleccións de novo este proxecto e, polo tanto, é de esperar que antes de que cheguemos a ese período electoral, pois se materialice ese proxecto. O que non é, para min, non é de recibo é que distintas institucións ou distintas unidades da mesma consellería non teñan a capacidade de coordinarse adecuadamente para saber se o proxecto que se presenta, se cumple os requisitos ambientales, porque non foi falla esperar a que os técnicos fagan o seu dictamen, sino que na hora de elaboración do proxecto se pode ter en conta, que non se establezcan as relacións e os contactos establecidos coas distintas asociacións e que, por lo tanto, se presente un proxecto que teña dificultade para ter esa aprobación ambiental como se dixo aquí. Por lo tanto, creo que isto non é máis que buscar en algúns casos argumentos para facer un retraso. Creo que o que se pide hoxe aquí, e a proposición do BNG o dice claramente, non se pide que se deixe de facer o estudio de impacto ambiental, que sí, non se pide que non se fagan todos esos procesos de aprobación previa, que sí o dice, non nega en absoluto esas posibilidades. O que sí dice é que o que pide aquí é que haxa un compromiso claro por parte do Goberno do Partido Popular de dotar nos presupostos do ano 25 xa unha partida por si todos estes trámites están finalizados. Eso o que demostraría era vontade política, a vontade política real do Partido Popular por levar a cabo esta infraestructura e non vinculada a necesidades e situacións, espacios, digamos, electorais que sempre engañan un pouco a cidadanía e nos engañan a todos os que estamos aquí. Por lo tanto, nós o que pedimos, como xa o Partido Socialista se comentou que o ano 17 hubo unha resolución deste Parlamento a proposta do Partido Socialista precisamente para que esta infraestructura se levara a cabo, o que seguimos é pedindo que esa infraestructura se desenvolva e o que pedimos é compromiso político do Partido Popular para que isto se faga, independentemente das coyunturas electorales, das necesidades do Partido Popular en cada momento. Por lo tanto, eso é o que pedimos aquí. Eu, polo que vexo, despois o propoñente dirá se acepta ou non acepta a emenda, pero o que dice a emenda é que vamos a seguir sin
sin ningún tipo de compromiso político, recollemos a parte que son así de cumprimento estricto da normalidade e simplemente deixamos fora o compromiso político do Partido Popular. Eso é o que queren a xente de Corcubión, os ciudadanos e as ciudadanas de Corcubión, eso é o que queremos as forzas políticas, en este caso na oposición como é o BNG e o PSDG-PSOE. É que o Partido Popular diga e se comprometa a partir da inclusión nos presupostos do ano 25 con a construción desta infraestructura. Eso é o importante, eso é o relevante. Despois, xa se irán iniciando os trámites e se eses trámites non se finalizan no ano 25, habrá posibilidade de incorporar esa partida ao ano 26. Pero a vontade política se manifesta nos presupostos e non nas expresións que podamos facer aquí de decir que vamos a facer. Por lo tanto, animo ao conselleiro que entre semente e semente fale cos veciños, fale cos representantes políticos, fale co Concello e fale precisamente garantindo que esa partida vai a estar nos presupostos do ano 25. Así estaremos todos de acordo e demostraremos unha vez máis a unanimidade das forzas políticas para o beneficio e o avance da nosa sociedade. Moitas gracias. Grazas, señora Balde, que indico que quedan trasladadas as súas condolencias. Quenda para o diputado do BNG para a réplica desta proposición e o seu peche por un tempo de 3 minutos. Boas de novo. En primeiro lugar, queríamos pedir desculpas á señora Paula Mouzo, porque non sabíamos tampouco a causa da súa ausencia e darlle, desde logo, o noso máis sincero pésame de parte de todo o grupo do BNG, non? E moito ánimo nestes momentos tan duros. Gracias. Non obstante, eu quero aclarar tamén as palabras do señor diputado cando di que si teño fixación con ela, é dicir, para nada, non? Pero ela foi a que nas eleccións autonómicas dixo que ela iba a defender os intereses da Costa da Morte e a realidade é que de cada vez que traigo unha comisión un asunto da Costa da Morte non está. Eso é así, é unha realidade. Entón, por eso dixen o que dixen. Ben, ven vostede aquí a contarnos pois un conto que xa sabíamos, non? A historia e o procedimento administrativo. Moitas gracias, pero nada que non soubéramos, porque aquí, en realidade, o que está claro é que isto é unha burla, é unha farsa, é un fraude, é unha estafa e unha tomadura de pelo aos corcubioneses. O tema este xa do porto mixto. Porque o estudio de impacto ambiental xa está feito. Eu sei que hai que volver a facelo, pero que xa está prácticamente feito, porque onde hai que centrarse precisamente é nos efectos adversos significativos que xa están designados no informe que xa se publicou. O resto está estudiado. O resto dos organismos terán que volver a facer os informes, evidentemente, pero está todo estudiado. Diz vostede que non queremos ser escrupulosos co medio ambiente. Manda a truco que nos diga o PP que nos veña aquí a falar do tema do medio ambiente, despois coa que está rodando co tema de Altri. En fin, vostedes o que teñen que facer é declarar o proxecto de interese autonómico para darlle a agilizar a tramitación. E que nos veña aquí a falar do bipartito, home, por Dios. Mira, vostedes, dende que existe a Xunta de Galicia, sabes canto ano levan gobernando? Non sei se o saben. 35. 35. E outros gobernos estuveron 8. Digo eu que terán algunha responsabilidade en 35 anos e nos últimos 15 anos en que o Porto Mixto estea feito ou non. Ou está dicindo vostede, está afirmando vostede que Rosa Quintana, cando no ano 2009 viña a Corcubión a promotornos o Porto Deportivo, que terá algún tipo de responsabilidade. 2009, van 15 anos. 15 anos. Pero que vostedes o dixeron no 2009, no 2012, nas eleccións de 2016, na de 2020, e agora tamén o señor Rueda na de 2024. E a realidade é que o Porto Mixto está sin facer. Sin facer. O compromiso do PP con Corcubión vai saber en 5 días, nos orzamentos da Xunta que vai a presentar. Fan falta 8, casi 8 millóns de euros para que o Porto Mixto sexa unha realidade. E creo que 30 anos de espera ben merecen que no orzamento do ano 2025 teñamos eses cartos
para que eso sexa unha realidade. Porque non creo que lle leve 2 anos o trámite de avaliación ambiental ordinaria, ou é que vostedes queren ir para as eleccións de 2027 a prometer outra vez que o Porto Mixto se vai a facer para a seguinte legislatura. Xa digo, porque o que non pode ser é que lles dea igual a vostedes que todos os invernos vayan 2 ou 3 embarcacións ás Pedras, porque é o que está ocurrindo. Remato. É o que está ocurrindo todos os anos en Corcubión. 2 ou 3 embarcacións, tamén pesqueiras, van ás Pedras. Entón, o único que pedimos é que asuman o compromiso, que apresuren os prazos e que apoien esta iniciativa e que isto se faga rapidamente e que nos orzamentos de 2025 apareza a partida, porque ese trámite de avaliación ambiental ordinaria ten que estar rematado e ten que facerse de forma áxil e urxente. Moitas grazas. Grazas, señor Insua. En termos, para ter todos claro, en termos da votación, entendo que non acepta a emenda. Gracias pola aclaración. Pasamos a 2.2, a 10.686 do Bloque Nacionalista Galega sobre as accións que debe desenvolver o Goberno galego co objetivo de defender a actividade pesqueira da frota ao cerco e das artes menores. Argumenta esta proposición a señora Pérez do Bloque Nacionalista. Moitas grazas, señora presidenta. Bueno, pasamos agora a outro problema grave. Parece que esta consellería ten un imán especial para os problemas, non? E non é outro que a situación do cerco e da frota artesanal galega, que está a ser dramática nestes momentos. A suma da escaseza das principais especies peláxicas nos últimos anos, os custos casi imposibles de cubrir por mor das escasas cotas asignadas, e por riba prezos en orixe á baixa fan que moitos destas embarcacións estean hoxe mesmo, 15 de outubro, amarradas a porto. Nós entendemos que hai 2 problemas principais nesta situación, que orixinan esta situación. Primeiro, un goberno central e unha xunta de Galiza que levan décadas cunha nefasta xestión e co abandono do sector permitindo e incluso promovendo, diríamos nós, con moitas actuacións ou a falta delas a desaparición paulatina desta frota. En segundo lugar, a falta de cotas nas principais especies onde, precisamente, os gobernos tamén poderían facer moito máis do que fan. Ao xurel xa se lle aplicou unha brutal reducción dun 95% no ano 2023 no Cantábrico noroeste, cando xa viñan dun 2022 coa cifra máis baixa de vendas da última década, só 15.800 toneladas. Pasaron no 2023 por un paro biolóxico establecido polo Ministerio de Pesca que, un ano despois, ó sorpresa, aínda non cobraron. É absolutamente vergoñento que o Ministerio de Pesca, un ano despois, aínda non teña abonado a estes tripulantes e a estes armadores o paro biolóxico decretado. Pasaron de 70.000 toneladas no 2022 a 3.200 en 2023 e non só se veu afectado o cerco, senón tamén as artes menores, que só podían desembarcar, insisto, no 2023, 30 kilos de xurelo por barco á semana. As limitacións do 2023 mantivéronse neste 2024 cun TAC de apenas 2.000 toneladas e probablemente van continuar no 2025 nesta liña. Isto en canto ao xurel. O bocarte xa está pechado e dende o mes de agosto, con moita antelación a respeito de outras campañas, tamén a sardiña. Neste caso, no caso da sardiña, malia a recuperación, están os datos publicados da biomasa por enriba do límite recomendado para garantir a súa supervivencia, no 2024 no Cantábrico noroeste só puideron capturar un total de 8.317 toneladas. 11.000 toneladas menos que no ano 2023, que se di moi pronto. Ademais, tampouco conseguiron, ou non conseguiu o Goberno do Estado,
o intercambio da cota con Portugal, que viña sendo habitual, non a conseguiu ata hai apenas uns días, cando, efectivamente, según palabras do propio sector, xa é moi tarde. Nese intercambio conseguiuse un cupo extra, por decirlo de alguma maneira, de 2.300 toneladas. E a todo isto, por si fora pouco, temos que engadir aínda a concorrencia doutra situación absolutamente discriminatoria para Galiza. Este ano, 2024, Asturias, Cantabria, Euskadi e Galiza, que suman bastantes máis de 200 barcos do cerco, dispoñían de 8.130 toneladas. O Golfo de Cádiz, con 76 barcos, dispoñía de 6.340 toneladas de sardiña, que ano tras ano non é unha cuestión deste ano concreto, ano tras ano nunca chegan a agotala e Galiza ten que acabar comprándolla. A normativa fala de transferencia. Estamos a falar dun sistema que, baixo o noso punto de vista, é totalmente absurdo e que é perverso, que o goberno tamén promove e tamén consinte e que a Xunta a toda agora non nos consta a nós que movese un dedo para denuncialo e para impedilo. Galiza, que ten os barcos, que ten a frota, que ten os tripulantes, está amarrada a Porto por falta de cota que acaba comprando noutra zona do Estado para poder subsistir. Quero lles dar un dato que é público, non é noso. Segundo a Cerga, a Asociación Maioritaria do Cerco Galego, só a súa entidade merca cada ano 4.000 toneladas de cota ao Golfo de Cádiz, o que dá pé, evidentemente, á especulación dun ben público como son os recursos pesqueiros, á especulación por parte dos particulares. Por outro lado, a chamada bolsa común, este mecanismo tamén que puso en marcha o Estado e que funciona para a sardiña en concreto desde o pasado ano 2023, pois entendemos que tampouco é un mecanismo útil porque non está a resolver esta situación que se ven dando dende hai anos. As cotas que se venden ou transfiren, e utilicemos o termo que queiramos, resulta que xa non pasan a formar parte desa bolsa común, porque esa bolsa común convócase no mes de outubro. Claro, en anos como este, onde a cota da sardiña se agotou en agosto, que facemos desde agosto? Bueno, comprouse cota ao Golfo de Cádiz e resulta que esa parte xa non entra nunha bolsa común. Polo tanto, os buques galegos tiveron a que pagar cando podía estar formando parte, efectivamente, de un excedente que logo é gratuito. A ineficacia deste mecanismo, desta bolsa común, acaba de quedar demostrada estes días. Outra vez, de novo, resulta que da bolsa común véñense de conseguir de sardiña 1.300 toneladas. Pero hai unha cláusula na propia normativa que di que os barcos que xa superasen o 110% da cota adquirida, é dicir, comprada, que a tuveron que comprar porque senón estarían amarrados desde agosto, pois non teñen dereito a ela. E fan as contas e resulta que volven a distribuir do mesmo xeito 780 toneladas ao Golfo de Cádiz e menos de 400 para Galiza, para Asturias, para Cantabria ou País Vasco. Todo no conxunto. Galiza, 140. Co cal é, insisto, absolutamente absurdo por non utilizar outra palabra. Isto que acabo de explicar destos últimos días da Bolsa Común, da convocatoria en outubro, é, ademais, porque aínda non se puido incorporar a sardiña á Bolsa Común que se podía dar o caso de que o Golfo de Cádiz vendera toda no seu momento e, polo tanto, o que venderon e compraron particulares, agora, se se vendera toda, non estaría a disposición nese mecanismo de bolsa común, gratuitamente. En fin, coa gravidade, ademais, engadida de que os barcos máis pequenos que non poden comprar a cota, nin poden acceder a ela comprándoa, nin despois, se se dera o caso que toda estuvera vendida, nin despois mediante a bolsa común. É
unha situación surrealista, e non entendemos como, producindo ano tras ano, as administracións non actúan. Nós, desde logo, demandamos nesta iniciativa que se acabe con isto, que se deixe de sacrificar sempre os mesmos e que se exixa máis cota a partir de estudos avalados científicamente. E para iso entendemos que a Xunta tense que mover e ten que levar a cabo accións, todas as que estén na súa man, para diante do Goberno do Estado e tamén diante da Unión Europea para tratar de evitar o amarre da frota do cerco e tamén o impacto negativo que toda esta situación, remato, Presidenta, está a ter na frota de artes menores. Entendemos que a Xunta de Galiza tamén pode realizar estudos. Ten os centros científicos e as universidades máis que suficientes como para podelos levar a cabo, en colaboración co Estado, pero en todo caso para aportalos á hora de certificar realmente como están os stocks. E tamén a Xunta de Galiza pode desenvolver medidas para poñer en valor a calidade dos produtos e manter uns precios dignos en orixe. Con todo, e queremos tamén deixalo claro, entendemos que a problemática fundamental ven a raíz da normativa do propio Estado e da normativa da Unión Europea que restrinxe precisamente a quen ten os barcos, a quen ten a frota, a quen ten os medios e a quen sempre andivo ao mar, restrinxe cada vez máis en función, ademais, desa distribución que fai o Estado español, desa distribución a outras zonas que, como digo, teñen menos barcos e acaban, e xa o digo así con toda claridade, especulando con un ben público. Grazas, señora Pérez. Quen dá para os socialistas de Galicia ten a palabra o señor López Fonte. Grazas, Presidenta. Bo día a todos e todas. Certamente non foi un bo ano para a frota do cerco. Hubo pouca cota para poder pescar en aquelas especies onde se podía pescar, como é relativo a caballa, non entrou nas redes e non puideron pescar e onde tiñan pouca cota foi claramente insuficiente. Na práctica dos acordos con outros países, intercambios, o Ministerio de Pesca realizou xestións que frutificaron como exemplo de conseguir 2.700 toneladas de sardiña con Portugal. A cambio desta cantidade de peláxico, 50 toneladas de ollomol, especie que non ten establecido unha repartición individual, 300 toneladas de rape e 150 toneladas de peixe espada, que se entendeu como un bo acordo para a frota española. Precisamente, a resolución desta repartición foi publicada en datas recentes no BOE, en concreto o 1 de outubro. Sobre as axudas, reivindicamos de forma decidida o seu pago inmediato, dado que non foron abonadas, segundo recoñece o propio Ministerio. Nós somos coñecedores da situación pola Asociación do Sector que se dirixiu a diversos cargos institucionais e realizamos xestións ante o Ministerio denunciando esta situación. E podemos afirmar que nos trasladan dende o Ministerio que as axudas serán abonadas antes de fin de ano e en próximas datas. No relativo a axudas de administracións públicas, poñer en valor a decidida pola Diputación de A Coruña por un importe de 684.000 euros destinados á frota do cerco do Surelo. Non temos coñecemento de que a Deputación de Pontevedra convocase axudas similares. Sería bo o compromiso de todas as administracións, tamén as gobernadas polo PP, según reclamaba o señor Fidalgo esta mañá. Con respecto á sentenza, entendemos que non se pode retorcer a mesma, porque é certo que nunca debe esquecerse a parte social e económica do sector da pesca, pero a base é a situación do recurso pesqueiro, porque é imprescindible para que exista unha viabilidade económica e social. Sen recurso, nada disto existiría, e se non somos capaces de preservar os nosos recursos, o punto de vista da sustentabilidade medioambiental sería pan para hoxe e fame para mañá.
É certo que hai experiencias no mundo pesqueiro que nos afasta deste trío, e un exemplo é o que sucedeu co arrastre, onde a Comisión Europea puso en marcha medidas de restricción de pesca en moitos puntos sen ter un estudio científico de base. Isto é un erro que non se pode repetir e, por suposto, se parte de que se non hai estudo científico, xa non hai nin estudo económico, nin estudo social, nin o necesario estudo medioambiental. Os tres aspectos son imprescindibles, pero no caso da pesca temos que coñecer necesariamente como están os recursos. A colaboración entre a Administración galega e a española na realización de estudos que permitan coñecer a situación real é imprescindible. Esperemos que a Xunta estea á altura das necesidades do sector nesa colaboración institucional. Esta é actualmente a dinámica do ano actual e xa podemos falar das perspectivas para o próximo ano 2025. Precisamente, onte presentábase ao sector por parte do Ministerio as recomendacións científicas do Xurelo 8C para o próximo ano e que, de acordo coas informacións que temos, multiplica por 5 o establecido para o ano 2024. Nós imos votar a favor desta proposta, entendendo que algunhas cuestións plantexadas están superadas, como a intensificación na negociación co Estado portugués, e outras dependen claramente do establecemento das cotas para 2025 e, posteriormente, a súa negociación de reparto e de distribución. Pero, como anunciaba, imos a votar a favor desta proposta. Grazas. Grazas, señor López Font. Ten quenda de palabra o señor Fernández Rosende por parte do Partido Popular de Galicia. Buenas tardes. Gracias, señora presidenta. Bien, esta proposición no de ley, pues la verdad es de las más largas y completas que yo he visto en este Parlamento. Y yo creo que cada uno de sus puntos, he contado hasta 11, pues podían dar lugar a una iniciativa en sí misma más muy interesante, ¿no? Nos preocupa la flota de cerco y de artes menores. Yo creo que esto nadie lo duda. Nos preocupa a todos los que estamos en esta comisión por todo lo que significa esa flota, por lo que significa lo que produce esa flota, por la repercusión que esos productos tienen en las economías costeras, en los puertos, en las actividades festivas, en la hostelería. Por lo tanto, estamos hablando de una flota que es la misma esencia de la pesca y la misma esencia de Galicia. Y parece que aquí hay un cierto acuerdo entre todos en que estas medidas y solicitudes que se plantean pues se vayan a aprobar. Hay que decir algo que sería injusto no reconocerlo. Esta proposición no de ley es de 9 de septiembre. De alguna manera es como si ustedes recabaran en este asunto de manera reciente. Yo sé que no es así, pero es de justicia decir que la Consellería lleva desde el día 1 de enero, ¿no?, preocupándose por todos estos asuntos que ustedes acaban de plantear. Efectivamente, esa reclamación de transferencia de cuota con Portugal se ha planteado ya hace meses, se ha pedido ese adelanto de cuota sobre la del 2025. Por cierto, la situación no es exactamente la misma en cuanto a rendimientos del cerco que de las artes menores. Tuvieron una remuneración mejor, habiendo una caída muy importante, porque había una cuota exigua,
y que también ha pesado ese desplazamiento de parte de la flota que no ha computado ni en descargas ni en entradas de euros en las lonjas, especialmente la de La Coruña, que como ustedes saben es la más relevante en esta pesca de pelágicos. Pero hay que decir que esa bolsa, efectivamente, que se pedía, también se reclamó, se va a poner en marcha y dará sus frutos. Pero hay un tema que es importante desde nuestro punto de vista, que es todo lo que tiene que ver con las transferencias de cuota. Tiene que pensar, señora diputada, que eso nos permitió en su momento tener una posición en algunos recursos, en Gran Sol y de la flota del arrastre, que permitió ser dominantes, ¿no? Y fue a base de utilizar este mecanismo. Entonces, por lo tanto, puede que no sea muy buena idea pedir que se suprima, pero no va a ser un inconveniente tampoco por nuestra parte para apoyar la totalidad del texto. En definitiva, estamos básicamente de acuerdo, llevamos trabajando en este tema pues mucho tiempo, hay muchas cosas por hacer y esta unanimidad pues de alguna manera manda un mensaje, porque usted lo ha dicho al final de su intervención, la responsabilidad básica de toda la regulación de estos temas está en el Estado y en la Unión Europea. Y el hecho de que esta comisión, el Parlamento gallego, mande ese mensaje a ambas instituciones, pues yo creo que es una cuestión tremendamente positiva. Sería también interesante que se hicieran otros asuntos que se han debatido en esta comisión, pero bueno, cada uno opina y considera lo que estime conveniente. Pero en todo caso, señora presidenta, anuncio que vamos a votar a favor. Muchas gracias. Gracias, señor Fernández. Nuevamente quenda para a señora Pérez para pechar esta proposición por un tempo de 3 minutos. Gracias, presidenta. Bueno, nos queremos agradecer, antes de nada, o apoio tanto do Partido Popular como do Partido Socialista a esta iniciativa. Entendemos que a posición do Partido Socialista non é doada, neste caso concreto, porque, como dixen, efectivamente, a inmensa maioría das competencias sobre esta frota ten o Estado e, bueno, a comezar polo tema de pagar as axudas de hai un ano, pois antes de final de ano, pois entendemos que é unha posición realmente complicada para o PSDG. En todo caso, agradecidas quedamos, non? E é verdad, señor portavoz do Partido Popular, que é unha iniciativa longa, pero asegúrolle que levoume tempo facela despois de falar con moita xente, pero asegúrolle que despois de lela varias veces non fun capaz de resumila. Probablemente ese xa un problema de síntese meu, non? Pero observará que quíxose facer unha análise do que viña pasando, máis do que estaba a pasar, e a continuación, pois quíxose, efectivamente, en base a esa análise, desde o noso punto de vista, desde logo, pois quíxose facer unha serie de propostas que, efectivamente, creo que tamén coincido en que son 11, e poderían ser probablemente moitas máis, non? Porque é unha frota que ten realmente problemas e que os problemas non son novos. Non son novos. A respecto das transferencias que vostede di, por exemplo, que pode ser que non sea unha boa idea, probablemente ou seguramente eu non me expliquei ben, non? Cando eu falo das transferencias, que é como recolle a palabra a normativa, e falo de compra-venda de cotas, claro, a nós parécenos que iso é especular con un ben público. Pero nós onde queremos poñer o acento é na distribución do recurso. Claro, señor Fon, que o fundamental é o recurso. Non retorcemos ningunha sentenza, a do Tribunal de Xusticia da Unión Europea, a que facemos alusión. Non a retorcemos, simplemente estamos confirmándoa. O propio ministro Planas xa, tan pronto houbo noticia desa sentenza, a primeiros deste ano, anunciou que para os seguintes repartos de cotas había que tela moi en conta, claro,
partindo da base de que existe recurso, de que a biomasa se encontra, digamos, por riba da sostibilidade, non? Parto desa base. Agora ben, o que decía das transferencias. Nós onde queremos poñer o foco e o acento é que recoñeceremos todos e todas e logo podemos matizar seguramente moitas cousas, pero recoñeceremos todos e todas seguro que a distribución, en concreto do caso que estamos a falar, a respeito da sardiña, non é lóxica. Recoñeceremos todos e todas que non é, e remato, Presidenta, non é a primeira vez que se produce. Si se ven producindo esta situación durante anos, o propio Estado e a Xunta aí ten que promovelo e ten que presionar para que se produza, ten que poñer en valor a frota que temos en Galiza e ten que poñer en valor que non se pode estar comerciando, por decirlo de algún xeito, con un ben que é público e que despois nesa bolsa común vai se convertir en gratuito. Entón, queremos poñer o acento aí, porque efectivamente estamos sacrificando outra vez a unha frota que é real, que non é unha frota de sofá, como se lles coñece moitas veces a quen transfire ou a quen vende esas cotas, a unha frota que é real, que está amarrada a Porto, que ten 150 barcos. Falo no caso da galega, xa non quero engadir a do resto do Cantábrico Noroeste. E, polo tanto, se sobran cotas noutra zona, polo reparto que se fai, e sobran ano tras ano, a iso hai que dar unha solución. Por certo, xa se me acabou o tempo, non? Pero, por certo, a respeito dos acordos con Portugal, que efectivamente, xa o dixen tamén na miña primeira intervención, vense de conseguir precisamente ese acordo xa tarde, non o digo eu, o di o propio sector, que é tarde, e, claro, non podemos estar a expensas sempre deso, non? Polo tanto, tamén a nivel da Unión Europea, todas estas cuestións habería que contemplalas á hora do reparto das cotas, porque finalmente acabanse facendo intercambios precisamente porque outras zonas, Portugal en este caso, non consumen sistemáticamente esa especie. Insisto, agradezolles moito que tomaran con interés a iniciativa e que a apoyen porque realmente é necesario. Moitas grazas. Grazas, señora Pérez. Procedemos a continuación á votación das proposicións non de lei na orde na que están definidas na comisión. A 1859 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para licitar e iniciar a execución das obras do Porto Mixto de Corcubión no ano 2025. Aclarado por parte do órgano propoñente o rexeitamento da emenda, procedemos á votación do texto orixinario. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Non habendo exencións, rexeitase por maioría. Votamos agora a 2.2 de 686, tamén do Bloque Nacionalista Galego, sobre as accións que debe desenvolver o Goberno galego co obxectivo de defender a actividade pesqueira da frota do cerco e de artes menores. Votos a favor? Estando todos presentes por unanimidade con 16 votos a favor. Terceira proposición do derradeiro punto da orde do día, 2.3, do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia para que lidere a coordinación co resto dos asentes do sector marisqueiro co obxectivo de abordar os problemas que atravese esta actividade. Non habendo emendas, presentase o texto tal como propón o Grupo Parlamentario. Votos a favor? 16 votos a favor e tamén apróbase por unanimidade. Sen máis temas que tratar nesta comisión, agradecerlles, como non, aos diputados o seu tono, o asustarse os tempos definidos, os servizos prestados á Cámara, tamén como os letrados. Pechamos esta sesión e vémonos na próxima comisión. Moitas grazas.